Ola, boa tarde, benvidos, benvidas a canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, Vilagarcía de Arousa, Pabillón Sara Gómez, final da Copa Galicia, terceira FEB, o que era antes a Copa Galicia EVA, Vilagarcía de Arousa, nesta final entre dous equipos, o CLB Vilagarcía e o Calvo Básquet Xiria. Unha final inédita, unha final entre dous equipos que non gañaron nunca este trofeo, este título. Xa estivemos en directo coas semifinais da Copa Galicia masculina, da Copa Galicia feminina e agora pechamos o círculo con esta Copa Galicia terceira vez. Escóitase en Vilagarcía de Arousa no Pabillón Sara Gómez o himno galego. Escoitado xa o himno galego nesta final entre o CLB Sigaltec Vilagarcía e o Calvo Básquet Xiria. Saúdos e boa tarde, boa noite xa prácticamente de quen vai narrar o partido. Eu son Millán Gómez e nos comentarios o luxo de contar con Diego Doval, xornalista do Faro de Vigo, adestrador de baloncesto, directivo do Sigaltec, tamén organizador destas 10 edicións xa do torneo en Cestarrías entre Vilagarcía primeiro e logo en Pontevedra. Hola Diego, boa tarde. Hola, boa tarde Millán. O prazer é meu, a oportunidade de estar aquí contigo narrando esta final EVA dun equipo recén ascendido como é o noso Sigaltec de Vilagarcía contra todo un histórico da categoría como é o Siga de Carballo. Vamos a disfrutar segurísimo dun bon encontro nun bo ambiente. Sí, porque o Sigaltec ascendeu esta tempada ao que era a Liga EVA, a terceira federación española de baloncesto, e o Xiria xogará por cuarta tempada consecutiva na cuarta categoría do baloncesto español. Ascendeu en 2022 e o Xiria vai xogar a súa terceira final da Copa Galicia. Xogou en 2008, unha Final Four por aquel entón noutro formato, tamén competían os equipos de ACB e de Lebouro, e tamén en 2022 xa con Héctor Méndez Vidal como primeiro adestrador. O equipo local, o equipo de Vilagarcía, está adestrado por Luis Gavín García. Ademais, Diego, os dous equipos chegan invictos, porque tanto un no grupo A o outro no grupo B chegan invictos, polo tanto, hoxe sí que é unha final win or go home. Sí, unha final onde un dos dous seguro que vai a coñecer a súa primeira derrota desta pretemporada. Recordemos que a temporada oficial xa comeza a próxima semana. Bueno, unha última proba moi seria, moi atractiva. A oportunidade de sumar un primeiro título oficial que eso sempre motiva e, sobre todo, como decía antes, no caso de un recén ascendido como o Sigaltec, que estalle perdendo o medo á categoría, por lo menos nesta primeira toma de contacto que é a Copa Galicia, digamos que está facendo, xogando, sendo fiel ás señas de identidade que o levaron ao seu ascenso, non? Un xogo moi agresivo, moi directo, moi de primeira ventaxa, e, bueno, se xoga na casa e veremos
quen leva, digamos, o gato a agua, porque o Siria tamén ten unha plantilla moi a ter en conta. Ademais, nun pabillón reformado, eu non tiño o prazer de coñecelo, e a verdade que estou encantado neste pabillón Sara Gómez, baixo nome da gran capitá, da xogadora que se retirou en 2023, ex xogadora do Cortegada, do Celta, tamén do Cadil Aseu, xogou 2 Eurocups, 2008-2009, co equipo da súa vila, co Cortegada, un pabillón fantástico, onde seguramente sexa un dos mellores escenarios posibles para unha final así, Diego. Sí, eu penso que é un partido que se vai xogar nun ambiente moi acolledor, nunha vila moi de baloncesto, que é Vila García, e penso que o ambiente é bonito, non? Evidentemente o pabellón non está cheo, son 800 e pico de plazas que hai aquí, pero o ambiente é moi bo, a grada ahora mismo que non se ve na pantalla, pues está prácticamente chea, ou, bueno, sí. ten moi bo ambiente, bueno, a ambientación que se puso musical para unha data como a de hoxe, e demais, penso que vai a xerar unha atmósfera moi boa e moi positiva para os dous equipos. Este partido, esta final organizada pola Federación Galega de Baloncesto coa colaboración do Concello de Vilagarcía, e ademais hoxe imos ver un campeón por primeira vez, porque nin Xiria nin Sigaltec Vilagarcía gañaron esta competición. Leva 6 edicións consecutivas gañando Chantada, que ten 7 títulos, 2 ten o Santo Domingo de Betanzos, que gañou en 2017 e 2016. Tamén o Narón gañou 4, as últimos 3 gañounos en 2015, 2014 e 2013. Tamén gañou o Cambados un título e tamén o Cluny outro título nesta final da Copa Galicia. E ademais, Diego, con 2 xogadores no Xiria, un aleiro como o coruñés Santiago Martínez, que xa debutou en ACB na penúltima xornada da tempada pasada co Básquet Coruña en Murcia, e Carlos Varela, un base escolta gaditano que chega esta tempada, que ademais puidémolos ver especialmente a Carlos Varela na Copa Galicia masculina, rendindo a moi bo nivel. Sí, a verdade é que, digamos que o que falábamos un pouco de primeiras, non? Siria Carballo ten unha plantilla moi ben feita, moi ben estructurada, con fichaxes estranxeiros incluso, co apoio, digamos, estructural do Básquet Coruña, que é moi importante ter unha canteira cebeda que te poida servir nesta terceira FEP. É un equipo como o Sigaltec que solamente ten 2 caras novas, que son as de Mateo Bello e as de Miguel, penso que Miguel Gil, perdón. É un equipo, bueno, que mantén a base, que mantén a filosofía, e nada, xa dispostos a ver este salto inicial. Aí o salto inicial entre Adrián Kovac e Sergio Lluvero. Imos ver quen gaña esta primeira pelota, e o balón para o equipo do Xiria. Aí está Darnell Sinayers, o aleiro belga, xogando agora con Carlos Varela, o xogador que mencionábamos antes, xogando Xiria no poste baixo, remonta a liña de fondo e anota Rubén Rey. Moi boa acción de Rubén, gañando liña de fondo, atacando tamén de maneira directa. Rubén, un xogador con moita experiencia e moi desequilibrante no poste baixo. Aí está Adrián Kovac, que responde dende o lanzamento de 3, o pivote de Vilagarcía non anota. Aí está xogando agora no Xiria Lorenzo Sánchez, balón para o lanzamento agora, anotou contra Taboleiro, anotou o Xiria, anotou esa tripla e colócase 0-5 no marcador. Lanzamento moi afortunado de Manuel Ollataguerre, un xogador argentino, un xogador dun mítico equipo, Diego, como é Obras. Obras Sanitarias, sí, señor. Un clásico do baloncesto argentino. Vai sacar de liña de fondo despois de 45 segundos consumidos este primeiro cuarto. Balón para Adrián Kovac, movéndose aí, atacando a liña de pase, recuperou aí o xogador Carlos Varela, facendo un coast to coast e anotando. Carlos Varela, o gaditano, o ex do Obradoiro e o ex do Betis nos seus respectivos filiais na Liga EVA, agora a terceira FEB, agora atacando Pablo Fernández Carballo e anotando contra Taboleiro. 2-7 no marcador, rompendo parcial un xogador, Pablo Fernández Carballo, que ten un talento tremendo, Diego. Un talento altísimo, unha capacidade anotadora brutal, hermano un xogador que ti ben coñeces. Martín Fernández Carballo, xogador do Club Ourense de Baloncesto, tamén escolta, por certo. Sí. Anotou tamén Xiria, 2-9, volve o ritmo alto e anotou, respondendo agora Óscar Castaño, anotando esa canastra, 4-9 no marcador, xogando Xiria, aí está, movendo o balón, buscando unha liña de pase, atopando aí no poste medio, está aí Rubén Rey, lanza, anota, chorando pero anota, 4-11 no marcador, moitas canastras,
nestes primeiros intres e xogando a un ritmo altísimo, Diego. Non errou ningún só ataque Siria ata o momento, 6 puntos de Rubén Rey en accións cercanas a canasta, sin balón algunha delas, e o Sigaltec tratando de coller o seu ritmo. Agora fallou Miguel Gil o Noyés, dese lanzamento de 3, se xa xogando en campo ofensivo, Darnell Sinayers, o xogador belga en horizontal, movendo cara ao perfil dereito, aí está Adrián Kovacs na defensa, aí abriendo, novamente facendo un 2x2 lateral, e hai falta en defensa, e a falta do xogador do Sigaltec, e haberá tiros libres, 4-11 no marcador, 2 minutos 19 segundos consumidos de xogo, e vemos xa as primeiras conversas de Héctor Méndez Vidal do primeiro estado do Xiria, con varios dos seus xogadores. Terá tiros libres Rubén Rey. Está sendo absolutamente protagonista Rubén nestes menos de 3 minutos, 2 minutos 19 segundos que se levan consumidos, e vai camiño de anotar o seu 8º punto se anota estes 2 tiros libres. Vai co primeiro e anota, un xogador ademais que pode competir tanto na posición de 4 como na posición de 5, Diego. Sí, un xogador moi versátil, un xogador que xa desde neno na cantera do Basket Coruña apuntaba maneiras, un prototipo de xogador destas categorías, non? Un pivot moi móvil, un pivot non exento de fortaleza e de calidade, evidentemente. Aí xogando Pablo Fernández Carballo, o xogador de Vila García, lanza nun tiro flotante, nun shoot and shout, anota, 6-13 no marcador, a 7 colócase o equipo de estado por Luis Gavín García, xogando Xiria, xa en campo contrario, xa en campo ofensivo, movéndose varios compañeiros, a consumida xa prácticamente a metade da posesión, e hai falta en defensa segunda do Xiria, e a falta de Aarón Monteagudo. Outra vez generando Rubén, están buscando moito nestas accións, saben que é un moi bo generador de ventaxas, estás atopando cómodo Xiria. Agora pase por debaixo das pernas de Darnell Sinayers, e agora o lanzamento de 3 Dales Iglesias, falla, rebote que colle Xiria. Aí o balón para Aarón Monteagudo que finta, vai remontando liña de fondo, anota contra táboa, fantástica xogada agora do Sigaltec Vila García, 8-13 no marcador. Xogando Sigaltec moito tamén a sacar a primeira ventaxa, xogar a partir de aí, e aí están chegando as súas canastas. Primeiro erro un ataque do Xiria, no anterior ataque, perfecto. E agora piques tamén de perder Carlos Varela, xogando con esa verticalidade, xogando de base no Xiria, no Basket Coruña, nesas semifinais fantásticas que competiu en diferentes aspectos do xogo contra o Obradoiro, competindo aquel día de escolta. Aí xogando Xiria, móvese Darnell Sinayers, que o que recibe, aí está o escoltaleiro belga, vai cara adentro, abre para o lanzamento de Carlos Varela, que falla, rebote de Sigaltec, de Pablo Fernández Carballo, xogando por detrás con Óscar Castaño, imprimindo ritmo, aí o lanzamento de 3, e a tripla do Sigaltec Vila García, anotou agora a tripla, e xa recupera tamén en campo ofensivo, balón para o Sigaltec que pode colocarse en igualdade, incluso superando, despois de perder por 9 puntos, vai 11-13, aí está Pablo Fernández Carballo para Óscar Castaño, que lanza de 3, falla, rebote para Adrián Kovacs, e hai falta baixo, será balón para o Xiria, falta nesa loita. Sí, foi moi claro un puxón de Kovacs, e moveu o triple antes en transición de Miguel Gil, que leva na súa camiseta o nome de Mike, pero a verdade é que estuvo moi ben ese lanzamento aberto, e cara a cara o Sigaltec a nivel anotador contra o Xiria ahora mesmo. 11-13 no marcador, finta tripla Carlos Varela, aí abrindo para o seu compañeiro, para canastra agora de Rubén Rey novamente, que está sendo protagonista. Aí Pablo Fernández Carballo que responde unha tripla, que barbaridade, nivelazo que estamos a ver, 14-15, un arriba Xiria, un abaixo Sigaltec. Que talentazo ten este xogador. Partido moi bonito, xa vemos a Pablo quentando motores para o que está por vir, ten moita facilidade anotadora, moita calidad, cara a cara no duelo anotador con Rubén, ¿no? Ahora mesmo. Lanzamento de Xiria, falla o lanzamento de 3, e hai rebote ofensivo, o rebote de Manu Ollataguerre, e hai falta de Kovacs. Foi lo que a segunda. Ademais, prácticamente correlativas, consecutivas. Se marcha Óscar Castaño, que seguramente sexa o motor, non? Un pouco base moi vertical, moi físico, e que ten moi bo un para un. É moi cerebral tamén, non? O sea, importante tamén. Xunta tamén esas cousas nas súas virtudes, un xogador que fai xogar, que xoga,
que é moi importante para este equipo. Aí Rubén Rey no poste alto, abrindo para o seu compañeiro Alex Iglesias, que remontou liña de fondo e anotou Xiria agora unha canastra moi similar a que anotara. Hai varias xogadas. O Sigaltec Vila García, tempo morto en pista, 4 minutos 50 segundos consumidos deste primeiro cuarto. 3 arriba Xiria, 14-17. O Xiria, o equipo adestrado por Héctor Méndez Vidal, que chegou a gañar por 9, reaccionou o equipo adestrado por Luis Gavín, 14-17. Sensacións, Diego? Pois sensacións de moi bo partido, moi bo nivel de xogo por parte de ambos equipos. Referíndonos a esta última canasta de Alejandro Iglesias, canasta típica de un xogador que ataca close out, recén incorporado na pista, e acaba un contra un moi fácil. Luis pois chama o equipo a capítulo porque sabe que en defensa o equipo ten que dar un paso, porque Xiria está anotando moi facilmente, vai camiño de 34 puntos, vai nunha proxección altísima, e como non controle ese un contra un, esa facilidade que está tendo o equipo de Carballo para anotar, vai ser moi difícil aguantar ese duelo anotador. Outro día, falando do close out, no clinic que deu Xavi Pascual o pasado domingo en Lugo, organizado pola Xunta de Galicia e pola Asociación Juvenil Sagrado Corazón, comentou en varios momentos que él sempre priorizaba a defensa do close out en esquina, que con respecto a situacións de 45 grados por unha cuestión estatística de eficacia. Pode ser, a ver, a estadística avanzada está para algo. Sí. Estes entrenadores deste tanto nivel, os que tiveches o placer de entrevistar, pois a verdade que traballan todo, teñen todo moi controlado, e calqueira situación que para nós pode ser situación, digamos, normal no xogo, para eles ten unha importancia específica, porque o baloncesto profesional móvese unha ou dúas ou tres canastas por partido, a diferencia. De que tanto esta última canastra do Xiria como unha anterior do Sigaltec foron tamén fintas dende esquina, en lanzamento de 3 e remontando liña de fondo dous diferentes xogadores. Aí falta agora do Xiria, falta en defensa de Manu Ollataguerre, xogador argentino que sempre teñe ese punto competitivo, Diego. Sempre teñen. Nos aquí conocemos moi ben a Patricio Cerqueira, que xogou aquí moitos anos. Está o seu fillo Patri Junior no banquillo tamén do Sigaltec, e a verdade é que teñen un carácter especial, sempre competitivos e sempre aportando moitísima enerxía. Falta en ataque agora do Sigaltec. Dicíame o director xeral novo do Club Deportivo Lugo, vicepresidente do Club Deportivo Lugo, Adrián Raguza, sobre hai un xogador que se chama Nico Reniero que sigue no Lugo, e díxome, el que é argentino, díxome o vicepresidente e director xeral, un argentino siempre es necesario, dos es un problema. Puede ser. Puede ser. Habrá versiones de todos los tipos. Habrá excepcións, sí, pero bueno. Sí. Pero está claro que son xogadores moi competitivos. Aí subindo o balón Carlos Varela, aproveitando un bloqueo xa xogando en campo ofensivo Xiria, agora temporizando, retrocedendo pasos para gañar espazo. Aí está atacando polo perfil esquerdo, falla, rebote que pecha Xiria, balón aí que perde, recuperación do Xiria e canastra sinxela de Carlos Varela. Situación aí, digamos que unha recuperación subindo liñas o Xiria, Diego. Sí, a verdade que esas perdas de balón en zona central, na transición, sempre é o blanco e o negro, non? Pasas de ter unha situación de contraataque a unha canasta en superioridade, non? Entonces aí hai que controlar esas situacións para non permitir que siga fluindo a anotación deste Xiria Carballo. Aí xogando Xiria, xogando con Daniel Siniex, lanza Rubén Rey, falla, rebote, balón dividido que se queda o Xiria, nova opción, 14 segundos no reloxo de posesión, está Carlos Varela, aí cambiando de paso, lanzando e amosando seus fundamentos técnicos, o xogador que competiu esta pretempada con Básquet Coruña, canastra fantástica, seguramente tamén amosando ese ritmo, non? Lóxicamente, de vir de competir un equipo de primeira fe, agora xogando co equipo vencellado, co equipo que colabora Básquet Coruña, que neste caso o Calvo Básquet Xiria, Diego. Sí, un xogador que, aparte, como ti decías, uns fundamentos fenomenales, ese tipo de xogador, tipo, salvando as distancias, evidentemente, Luka Doncic, que é capaz de controlar o tempo do partido, parece que xogando lento, pero sempre resolutivo. Sí. Aí xogando o Sigaltec, entrou en pista o ala pivote do Xiria, Curtis Lagus. Aí está o belga Daniel Siniex, que lanza de 3, falla, Garabata, rebote para o Sigaltec, xa xogando en campo ofensivo, hai un bloqueo aí, recibe, xogando o Sigaltec, balón aí para Pedro do Vale, xogando
Está o lanzamento de Sigaltec, rebote de Pedro Dovale Carballo, aí o xogador portugués do Xiria. Balón para Carlos Varela, xogando con dous manexadores o Xiria. Balón para Rubén Rey, aí está Carlos Varela, atopa o balón para Pedro. Lanzamento de Carlos Varela que lanza de 3, falla, rebote Xiria. Aí atacando líneas Carlos Varela, pero saiu ben Xiria con ese ritmo alto que acostuma a competir. E agora a piques de perder, pero o balón será novamente a prol do Sigaltec. 14-21 marcador. E hai trocos, hai permutas no Xiria Carballo. Moi ben o Sigaltec tratando de correr. Hubo aí unha deflexión da defensa do Xiria Carballo nesa asistencia que pretendía dar Mateo Bello. Pero bueno, ahora mismo sí que se parou un pouco ofensivamente o Sigaltec, e dai esa diferencia de 7 puntos ante un Xiria que sigue traballando moi ben diante e detrás. Pedro Sabugueiro movendo, agora atopan ben a situación de Carlos Camaño. Non anotou, pero hai boa xogada do Sigaltec, xogando, aí está Jurtig Lagus no poste baixo. Aí vai cara a dereita, a piques de perder, botando baixiño, mantén o balón no seu poder. Aí está o lanzamento de Rubén Rey, fallar, e hai falta do Sigaltec, protesta Aarón Monteagudo. Se falta clara de Aarón, neste caso impulsou creemos que o base portugués do Xiria de Carballo nunha acción de rebote. Digamos que esa vai ser unha das carencias do Sigaltec este ano no cambio de categoría, non? Por o nivel físico debaixo dos taboleiros, sempre no salto de categoría é unha, digamos, unha desventaxa, pero bueno, o equipo sabe que se é capaz de dominar o seu taboleiro vai ter moitas posibilidades de gañar ritmo, de gañar número de posesións, e é o que máis lle interesa ao Sigaltec, número de posesións. Anotou o primeiro tiro libre o base portugués, anotou o segundo Pedro Goque, Dovale Carballal, unha das fichaxes do Xiria, que renovou a 3 xogadores. Aí está xogando Sigaltec, o balón para Pedro Sabugueiro, balón agora para Miguel Gil que lanza, falla, rebote Carlos Varela, pase por detrás das costas, xogando Xiria Carballo, atacando con ese primeiro pase Carlos Varela, atopou o balón dividido e anotou con unha amiguiña e Diego de Fortuna. Sí. 14-25, máxima vantaxe, 11 arriba, o equipo carballés. Como dirían aqueles vellos tempos, atrancas e barrancas. Sí. Aí está Pedro Sabugueiro, movendo. Aí está o balón agora de Raúl Santorum do Aleiro, recupera o Xiria, pero pisou liña lateral. Será balón a prol do CLB Vilagarcía Sigaltec. Primeiro momento delicado para o Sigaltec, o que estamos atravesando agora. Quizáis o segundo, reaccionou o primeiro. Sí, reaccionou o primeiro de entrada, digamos, despois do tempo morto de Luís. Luís está tratando de xogar, de non pedir o seu segundo tempo morto, pero ahora mismo queda un minuto 35, son 11 puntos de diferencia e hai que anotar, sobre todo, por unha cuestión de confianza. Aí o balón para Pedro Sabugueiro, finta, lanza de 3, en 45 grados, 17-25, triplazo de Pedro Sabugueiro. Hacía moita falta un triple así para volver a entrar en dinámica e subir un pouquiño ese nivel defensivo. Jurtig Lagus, aí para Pedro Carballal, balón para Jurtig Lagus, aí está o pivote francés, pintando, cambiando de dirección, lanza, falla, intimidado ben por Sigaltec, aí o balón para Raúl Santorum, Óscar Castaño metendo ritmo, que boa xogada de Óscar Castaño, fallou, pasouse de forza, rebote de Jurtig Lagus, balón para Carlos Varela, pase por detrás das costas, pero estaba ao esperar o xogador Raúl Santorum Aleiro do Sigaltec, que falta en ataque. Moito ritmo de ambos os dous equipos e xogada agora moi inteligente de Raúl Santorum. Sí, estuvo moi ben Raúl plantando pés. Poderíamos ir ao instant replay a ver se foi ou non foi esa falta en ataque ou en defensa, pero a verdade é que foi valiente, plantouse ben e o partido collendo velocidade, non? Sí. 17-25, 47 segundos para rematar o primeiro cuarto. Aí está Óscar Castaño, botando coa man esquerda, aí na media distancia, retrasando para Pedro Sabugueiro, lanzamento agora que falla de 3, e hai rebote de Jurtig Lagus, balón para Pedro Dovale Carballal, Jurtig Lagus subindo o balón, botando por detrás das pernas, botando por detrás das costas, botando entre as pernas, xogando aí xogando
o Xiria. Aí o lanzamento de Pedro Dovale, falla, rebote, Sigaltec, que vai ter que seguramente a derradeira posesión. Hai falta en defensa do xogador do Xiria, do escolta lucense, Nacho Luaces. Serán 2 tiros libres para Pedro Sabugueiro, está en bonus Calvo Basket Xiria. Bueno, unha posibilidade de anotar 2 puntiños máis, de reducir a diferencia e de irse con unhas sensacións mellores das que había aí apenas 30 segundos. Pedro Sabugueiro que anota o primeiro, xogando con 2 manexadores en pista, Óscar Castaño, Pedro Sabugueiro, no Sigaltec Vila García. Vai co segundo tiro libre, 18 puntos, Sigaltec Vila García. Vai co segundo e anota as 2 limpas, 19-25. 5 puntiños moi importantes para Pedro Sabugueiro no pouco tempo que leva na cancha. Aí está Pedro Dovale abrindo para o lanzamento de Ignacio Luaces, falla, piques de recuperar, Rubén Rey de rebotear, vai ter que lanzar rápido Óscar Castaño, a piques de anotar contra Tabua, remata o primeiro cuarto, CLB Vila García Sigaltec 19, Calvo Basket Xiria de Carballo 25. Moi bo primer cuarto, a verdade que 19-25 un tanteo que fala moito de ben do ritmo que levan os dous equipos, da intensidade que levan, o Sigaltec CLB superando momentos adversos sempre por detrás no marcador e o Xiria de Carballo demostrando a súa profundidade de banco, a súa potencialidade en diferentes posicións da pista. Estamos falando dun equipo 100% galego, 100% arausán prácticamente, con un equipo con hasta 4 nacionalidades diferentes, belga, francés, argentina e española, o sea, 4 nacionalidades e portuguesa. Sí, Pedro Roque, Dovale, Carballal. 5 nacionalidades por unha sola, e a verdade é que o equipo está competindo ben, e bueno, dá gusto, non? Antes me acordo que falabas de que Chantada era o clube que máis copas Seba tiña, pois o Chantada quedou apeado polo Sigaltec. Sí, aparte de forma clarísima. Sí. De forma clarísima, ese partido que se xogou neste pabillón, Sara Gómez, no grupo A, o Sigaltec gañou 7-8, 7-3 a Rosalía, gañou 8-3, 6-8 máis 15 sobre Chantada, e gañou por un punto na visita a Ourense ao Bosco 6-5, 6-6, o Xiria xogou 4 partidos, gañou 7-9, 7-3 ao Santo Domingo de Betanzos, gañou en Lugo a Estudiantes Lugo 6-9, 7-7, gañou aquí na casa gañou en Carballo, na súa casa, por 25 puntos, 8-9 ao filial do Obradoiro, Obradoiro Ames, 8-9, 6-4, e gañou esta mesma semana o mércores por 9 puntos en Culleredo, 6-8, Xiria 77 nun Culleredo, onde xoga aínda Alberto Corbacho. Un histórico. E tanto, que por certo estaba outro día, no Clinic, na mesa redonda de Chus Mateo e de Xavi Pascual en Lugo. Notase o seu interés polo baloncesto, pola formación e hacia onde ten orientado o seu futuro tamén. Exacto, aí está Óscar Castaño subindo o balón, ofrecendo o bloqueo Carlos Camaño. Aí está Pedro Sabugueiro, Óscar Castaño, consumida a metade da posesión, Pedro Sabugueiro de 3, que boa manten, anota tripla, segunda xa prácticamente consecutiva, 22-25, moitos parciais, Diego, durante este primeiro tempo. E totalmente Pedro Sabugueiro exercendo de revulsivo, non? Son 8 puntos, atención a esa situación de poste baixo, aí sí que lle pode buscar as cosquillas claramente o Xiria Carballo, o equipo de Héctor Méndez, o equipo de Luis Gavín. Acción positiva de Larús, e bueno, 2 tiros libres xa, e aí é onde ten que estar moito máis activo antes de que reciba o balón no poste baixo o equipo carballés. Aí lanzar 2 tiros libres, Curtis Lagús, un dos movimentos neste mercado de verán do Xiria. Vai Curtis Lagús, o xogador de 26 anos, lanza primeiro, falla, mantéñense con respecto á tempada pasada Santiago Martínez o aleiro, Alex Iglesias o ala pivote, e Rubén Rey o ala pivote e pivote. Vai Curtis Lagús, o 4 francés do Xiria, co segundo tiro libre, lanza, anota agora sí, punto número 26 de Xiria Carballo. Aí o balón subindo Raúl Santorum, falando con Óscar Castaño, que o que recibe xa pasa a divisoria dos dous campos, aí collendo o bloqueo de Carlos Camaño. Raúl Santorum, Óscar Castaño,
non avanza espazos, non avanza en profundidade. O Sigaltec Vilagarcía, aí sí, agora o lanzamento de 3, falla. O lanzamento de Dani Rey, que non anotou, pero será balón a favor do Sigaltec. Moi ben Dani aí nese tiro, penso que colleu o balón un pouquiño desequilibrado, notouselle na dirección do lanzamento, pero a toma de decisión foi moi boa e o equipo pelexando no rebote de ataque, o equipo Vilagarcián, tratando de conseguir novas posesións a partir de aí. Aí está Óscar Castaño, aí ofrecéndose Carlos Camaño, que o que recibe ten ese tiro en media distancia, pero hai o corte por dentro de Pedro Sabugueiro, que non anotou. Así a todo bo corte de Pedro Sabugueiro, xogando Pedro Goque do Vale Carballal, o base do Xiria, recibe Cugtis Lagús. Balón agora, que hai falta de Pedro Sabugueiro, e a primeira. Primeira, sí. Sobre Ignacio Luaces foi a falta, que vai ser o banquillo ahora Ignacio. Aí marcha o lucense Ignacio Luaces, o escolta. E hai máis cambios no Xiria. Vai agora a mover o balón Pedro do Vale, apoiándose en Sergio Lluvero. Agora recibe o seu compañeiro xirando cara a dereita, lanza contra a táboa. Maravilloso movimento agora de Alex Iglesias para anotar. Moi boa canasta de Alex, fundamentos 100% aí. E agora atacando a liña de pase Xiria Piques de roubar, pero mantén o balón o Sigaltec Vilagarcía. O Sigaltec CLB Vilagarcía. Aí está Pedro Sabugueiro, recupera o Xiria. Gustaríame decir unha cousa. Por suposto. O xogo Micro sempre aberto. O xogo interior ahora mesmo do Sigaltec, que está formado por Dani Rey e Carlos Camaño, dos xogadores que o ano pasado xogaban en terceira autonómica. Tiñan licencia en terceira autonómica, axudaban, xogaban algún minuto en primeira autonómica, pero o seu equipo matriz era o de terceira, non? Tamén é fermoso que poidan subir esos chanzos desa maneira, ademais en tan pouco tempo, evidentemente dando pasos sólidos, pero tendo esta oportunidade que moitas veces é o que precisan os xogadores, simplemente oportunidades. Por suposto. E aquí non faltan, e máis con Luis Gavín ao frente, que é un entrenador da casa, que aposta polo produto feito na casa, e os resultados están á vista. Aí está Sergio Lluvero de Marín, que lanza, non anota. Pelexaba Raúl Santón o rebote. O balón tocou no Xiria, será balón a prol do Sigaltec CLB Vilagarcía, subindo Pablo Fernández Carballo. Que barbaridade, que maneira de manexar o balón entre as pernas, cambiando de dirección, agora esgota bote, forzando a falta, non anotou de milagre. Pablo Fernández Carballo, irmán de Martín Fernández Carballo, o escolta de Club Ourense Baloncesto. O de Pablo é un espectáculo, porque ten un desparpaxo, aparte dunha calidade, ten un morro, falando vulgarmente, para xogar ao baloncesto que é terrorífico. Non lle importa nin a quen ten diante, nin a categoría, simplemente tira do seu talento, da súa capacidade, e a verdade é que é unha delicia velo xogar. Anotou o primeiro tiro libre, punto 23 do Sigaltec CLB Vilagarcía, vai co segundo, anota tamén 24-28. A final da Copa Galicia Terceira FEB na canle de YouTube da Federación Galega Baloncesto, Pabillón Sara Gómez, Vilagarcía de Arousa. Aí está Pedro Goque do Vale Carballal, botando, temporizando, atopando unha liña de pase. Ten o balón aí Sergio Lluvero, o interior pontevedrés, movendo o balón. Aí está novamente Pedro do Vale, cambiando dirección, abrindo para o lanzamento de Xiria. Non anota tripla, non anota Lorenzo Sánchez. E o balón para Óscar Castaño. Aí va Óscar, movendo cara Pablo Fernández Carballo, que cambia de ritmo, abre. E o lanzamento de Miguel Gil, que non anota, rebote Sergio Lluvero. Está costando moito o Sigaltec encontrar rebotes de ataque, pero bueno, está manténdose firme no seu tabuleiro. Eso quere decir que o Xiria de Carballo está tendo máis problemas tamén na anotación neste momento. Penso que é o seu peor momento a nivel ofensivo do partido. Rebote ofensivo de Lorenzo Sánchez, e hai falta do Sigaltec. Antes víamos unha xogada entre os dous interiores, agora mesmo que están en pista do Xiria, Alex Iglesias de Cugtis Lagús, que falamos fora de micro, falando un pouco desta la pivote francés, que se pronuncia Cugtis, pero é como Curtis, como a poboación da Coruña, e o apelido Lagús como a enciclopedia. Sí. Famosa enciclopedia, cantas familias teñen. É máis famoso Curtis que a enciclopedia. Tamén. Vai sacar Alex Iglesias.
Balón para Sergio Lluvero. Pedro Dovale. Ahí está el equipo de Héctor Méndez Vidal. Ahí está Pedro Dovale lanzando de 6 metros. No anota. Rebote para Curtis Lagús, que anota en semigancho. 24-30 máis 6. Aí parecía que era unha xogada máis propicia para lanzar contra Taboleiro e preferiu ese lanzamento Curtis Lagús. Sí. Que barbaridade, Pablo Fernández Carballo. 11 puntos xa, 26-30, 11 dos 26 puntos do Sigaltec CLB Vilagarcía. O Vilagarcián. O que falábamos antes na canasta de Curtis, non? De unha canasta a partir de rebote ofensivo, que son as que doen máis, non? O equipo Vilagarcía. Aí está Lorenzo Sánchez, Pedro Dovale, o bloqueo e a continuación de Sergio Lluvero, que ben se mantivo no aire para anotar co perfil esquerdo. Anotou o pivote de Marín, 26-32. Aí remontando Miguel Gil. Agora ataca, a liña de pase recupera. Aí Alex Iglesias, ralentizou, esperou, buscou unha liña de pase, decidiu finalmente profundizar e forzou a falta. Está en bonus o Sigaltec, só leva unha falta ao Calvo Básquet Xiria. Sempre importantes as faltas, hai tempo morto en pista, Diego. Eu creo que moitas veces non se dá a importancia dos bonus. Evidentemente, neste segundo cuarto, pero especialmente no derradeiro cuarto, a importancia que ten é máis nunha final. Sí, a importancia que ten incluso nos dous sentidos, non? Porque houve moitos partidos nos que un equipo chegou sin bonus os segundos finais, tuvo que recurrir a facer faltas, a perder máis tempo que ir na súa contra, e a verdade é que é un instrumento importantísimo do baloncesto ter ese control das faltas propias e das do rival, e a verdade é que como ti dis, os tiros libres son decisivos en calqueira partido, non? E agora gustame moito tamén destacar por parte do Xiria a cantidad de xogadores que ten por fora capaces de xenerar, non? Sí. Ahora falábamos de Alejandro Iglesias, de Carlos Varela, Pedro Dovale, son xogadores capaces de xerar ventaxas. En cambio no Sigaltec, o único xogador que parece que hoxe pode xerar algunha ventaxa está sendo Pablo Fernández, ventaxa resolutiva. Depois hai outras medias ventaxas, primeiras ventaxas como Óscar Castaño e demais, pero os outros xogadores está costando un pouquiño. Entón, por eso penso que aí está o ritmo do partido nas mans do Xiria. Aparte de Óscar Castaño, que ten ese tren inferior que lle permite xogar rapidamente ao Sigaltec en campo contrario. Sí. Eu sempre digo o mismo de Óscar, non? Que é un xogador, aparte de ser unha persona excelente, é un xogador que sempre me gustaría que tivera un pouquiño máis de finalización. É un gran xogador no campo a campo, no 5 contra 5, pero falta aí un pouquiño de finalización, de touch. De tacto, sí. De tacto, non? Como dicen ahora os modernos. E a verdade é que no resto é un excelente xogador, comprometido, que é moi importante, implicado nun club de canteira, sempre facendo un gran traballo. Vai, agora Alex Iglesias con 2 tiros libres, 3 botes, flexiona, concentración e lanza, anotando Alex Iglesias, punto número 34 do Calvo Básquet Xiria. Antes tive a sorte de saludar a Arturo Ferraces, director deportivo do Calvo Básquet Xiria, que facía moitos anos que non o había. E a verdade é que desde que está el alá en Carballo, o club está facendo grandísimas temporadas, grandísimos anos. Alégrome que xente do baloncesto de toda a vida este traballando no baloncesto. Anotou os dous, 26-34, aí doblando Óscar Castaño para ese bo corte de Jorge Rodríguez Buceta, que anotou contra Tabua, 28-34. Pabillón Sara Gómez, Vilagarcía de Arousa, final da Copa Galicia terceira FEB. Aí está Curtis Lagús cintando, lanzando de media distancia, falla, balón dividido, pechou ben o rebote, o Sigaltec, aí está Mateo Bello, vai cara adentro, anota contra Tabua, anota Mateo Bello, canastra fantástica dun xogador que ademais ten moitísima capacidade para a súa envergadura, Diego, para xogar de cara ao aro. Sí, un exterior claramente, un exterior moi xoven todavía, unha canasta con moitísimo contacto, absorbendo ese impacto e finalizando moi ben con man esquerda, en ese ritmo que busca o Sigaltec, nese ritmo de primeiro pase, primeiro, digamos, atacar moi vertical. 2 puntos, non pudieron ser 3, pero siguen sendo 4 solamente a diferencia. Fallou Mateo Bello, o tiro libre adicional, xogando Xiria, menos de 5 minutos para chegar ao descanso, pero Dovale Carballal xogando base luso. O base do equipo Carballal lanza de 3, vaya tripla, 30-37,
Unha das fichaxes do Xiria, xa xogando Pablo Fernández Carballo, aí fanlle hasta 4 os defensores e forza falta, atraendo absolutamente a todo o quinteto. Pablo Fernández Carballo, que estaba todo o equipo ao redor del. Ten unha calidade tremenda, unha capacidade para desbordar, para cambiar de ritmo espectacular, e unha capacidade técnica de xogar sempre cos pés mirando a aro, un xogador que nunca se esconde, que sempre amenaza, e a verdade é que é moi difícil de defender, non? Por eses cambios que ten, por esa velocidade, esa plasticidade, incluso un xogador moi elástico a la de levantarse e de finalizar, e bueno, afortunadamente xoga neste equipo para os vilagarciáns. Lanza o primeiro, falla. É curioso, ese fotograma é para guardalo, os 5 xogadores ao redor de Pablo Fernández Carballo. Parecía como esta imaxe mítica de Andrés Iniesta contra a selección italiana, que están un montón de compañeros na Eurocopa 2012. Aí anota o segundo, 31-37, 6 arriba o Xiria. Subindo o balón, Pedro do Vale Carballal. Balón xogando o Xiria. Aí, movéndose Alex Iglesias, novamente Pedro do Vale. Buscan o posta Sergio Lluvero, tocou co pé o Sigaltec, será balón a prol do Xiria. Optou agora o Xiria Carballo por unha situación moito máis elaborada estratégicamente, moito máis tempo de posesión, todo o contrario co Sigaltec, non? Que sigue atacando de maneira moito máis directa. O pé aí de Jorge Rodríguez Buceta. Vai sacar de liña lateral o Xiria, balón de Sergio Lluvero para o seu base, para Pedro do Vale. Aí está Daniel Siniex, balón no poste para a canastra agora. A canastra manténdose Manu Illataguerre no aire, asumindo contacto e anotando 2+1. 31-39, antes víamos unha canastra de Sergio Lluvero manténdose no aire e agora do seu compañeiro de posición Manuel Ollataguerre, o argentino. Hai que darlle mérito tamén ao pase e a lectura de Siniers nese pase, porque veu perfectamente o erro na defensa e asistiu moi ben a Ollataguerre. O rebote ofensivo de Sergio Lluvero, fallou o tiro libre Ollataguerre, balón de liña lateral a prol do Xiria, deixa o balón Daniel Siniex ao seu compañeiro Alex Iglesias. Preto del Jorge Rodríguez Buceta, movéndose os compañeros, buscando unha liña de pase, a topa no pase Pedro do Vale Carballal, que lanza de 3, falla, rebote para o Xiria, Daniel Siniex, Manu Illataguerre, Daniel Siniex, lanza, non anota, rebote de Sergio Lluvero, non tocou o aro, polo tanto sigue a posesión, ten que lanzar, non anota Xiria, rebote de Mateo Gil, de Miguel Gil, perdón. Aí está Pablo Fernández Carballo, xogando rápido, agora tamén novos máis trocos en pista. Aí está, Pablo Fernández Carballo, que barbaridade. Esparón, e despois, milésimas de segundo despois, anotou, que barbaridade a tripla, 34-39, Daniel Siniex, e que esbarou e anotou, tremendo, aparte con un rango de tiro lonxanísimo. E apostaría por decir que hubo falta, Sí, eu creo que tamén. Aí Sergio Lluvero, lanzando coa man esquerda, falla, rebote ofensivo de Manu Illataguerre, e terá 2 tiros libres. Que barbaridade a tripla de Pablo Fernández Carballo, esbarou e anotou dende, eu que sei, 7 metros e medio. Pois 15 puntos leva Pablo Fernández Carballo xa en nos minutos que leva en pista, que non son ni moito menos os 17 que van de partido. Como falamos desde o principio, amosando moitísima calidade, e volvendo agora a situación de partido, está empezando a controlar en exceso o rebote ofensivo Xiria de Carballo. Son moitas situacións de rebote ofensivo, moitas situacións de segundas accións que terminan en falta, como agora, terminan en anotación, e aí onde está sendo o único lunar ata agora na defensa do Sigaltec. Aí lanza o Illataguerre, no, perdón, Alex Iglesias, e anotou o primeiro tiro libre. 3 botes, xiro de balón, concentración, e lanza, anota, 34-41 máis 7. Balón agora para Mateo Bello, saída de balón, recibe Pablo Fernández Carballo, aí defendido por Alex Iglesias. Aí ofrecendo bloqueo Mateo Bello, recibe na continuación o short roll, recupera o Xiria, balón de Alex Iglesias, que bo balance defensivo de Mateo Bello, Miguel Gil, balón arriscado, pero consigue recepcionar
Pablo Fernández Carballo que forza a falta, agora estaba ante 4 rivais. Sí. Que barbaridade, 3-4, 4-1. Pensamos que serán 2 tiros libres. Entendo que sí. Sí, E así xa é. entra en bonus, o Xiria a 2 minutos 43 segundos para o descanso. A destacar tamén o traballo que está facendo Yataguerri, no equipo carballés, porque está tocando moitos balóns en defensa, está correndo o campo, está traballando no rebote de ataque, está imprimindo un físico moi importante evitando canastas en poste baixo do equipo Vilagarcía. Fallou o primeiro tiro libre, Pablo Fernández Carballo vai co segundo. Lanza, o Vilagarcía anota 3-5-4-1. Xoga Xiria, volveu a pista Carlos Varela, o gaditano. Aí está o xogador do Xiria que vai cara adentro nun coast to coast, puido ser falta en ataque, non anotou, rebote para Miguel Gil, balón para Pablo Fernández Carballo, que va a maneira de manexar o balón. Aí está Miguel Gil, o Noyés que lanza de 3, tripla, 3-8-4-1. Pide tempo morto en pista Héctor Méndez Vidal, tempo morto que solicita Calvo Básquet Xiria, 3-8-4-1. 2 minutos 24 segundos para chegar ao descanso, Diego. Sí, partidazo novamente, ¿no? Que estamos falando. Idas e voltas dos dous equipos. Ahora mismo ese triple de Miguel Gil foi un gran triple, un xogador de 2 metros ou incluso un pouco máis que está mosando a súa boa man no lanzamento exterior. Está claro que se o partido se endurece a nivel defensivo por parte do Sigaltec, vai costar un pouco máis a Xiria, ainda que é certo que o Xiria, polo que estamos vendo todo agora, ten moitísimo xogador que Héctor ahora mismo, Héctor Méndez, non termina de xuntalos a todos na pista xuntos, non? Entón, penso que está pensando máis nun partido a longo plazo, pero de momento está claro que as espadas en todo alto, máis baloncesto non se pode pedir. E por certo, contanos, porque mañá organizas o torneo Cestarrías Woman de mulleres, neste caso feminino. Contanos, porque ves de apenas hai uns días o 10º aniversario do torneo en Cestarrías masculino, coa presenza de Baskonia, Real Madrid e Valencia, polo tanto, 3 equipos de Euroliga e o Río Breogán. Mañá, dobre partido aquí. Sí, mañá, pois nada, facemos o primeiro Cestarrías Women que lle chamamos, non? Pensamos que coincidindo co 10º aniversario era unha boa oportunidade de leválo a cabo, levamos tempo e anos madurándolo. Bueno, vai ser un doble partido, como te dis, ás 5, un partido entre dous equipos de primeira división, como son o Ensino de Lugo e o Barcelos de Portugal, da primeira división lusa, e a continuación o equipo da casa, o Mariscos Antón Cortegada, co Maristas de Coruña, non? Ás 7 da tarde. Unha oportunidade para homenaxear o baloncesto femenino de Vilagarcía, a todas as mulleres que formaron e forman parte deste baloncesto aquí, que nos levou a Eurocup por 2 temporadas, con xogadoras internacionais incluso, e a verdade é que penso que é o momento de poñer en valor todo eso. Nese equipo da Eurocup estivo Sara Gómez, que dá nome a este pabillón, perdeu o balón Xiria, perdeu o balón Carlos Varela, aí vai cara dentro Miguel Gil que anota, aún está o Sigaltec 4-0-4-1, xogando Carlos Varela para Dagnes Iñez, finta o pase, Carales Iglesias, pero retrasa para Manu Yataguerre, a consumida metade da posesión, balón o poste, aí está Rubén Rey que lanza, non anota, pecho rebote, Pablo Fernández Carballo celebra esta xogada defensiva, saca rápido Sigaltec CLB Vilagarcía. Aí está o balón de Mateo Bello, que arriscou demasiado, perdeu o equilibrio. O balón para Alex Iglesias, balón para Manu Yataguerre, puxo pé Jorge Rodríguez Buceta, balón de liña lateral a prol do Xiria Carballo, minuto 41, 101 segundos para chegar ao descanso. Aí está Carlos Varela, o ex do Betis e do Obradoiro nos seus respectivos filiais, recibiu agora, saindo de bloqueo, Dagnes Iñez, o escolta belga, anotou canastra psicolóxica do Xiria 4-0-4-3. Moi canastra de moitísima calidade, non? Sí. O sea, moi bo tiro nese rango que ahora úsase moi pouco da media distancia. Exacto. ¡Qué tripla de Pablo Fernández Carballo, que mira o marcador! 4-3, 4-3, empate, vaya xogador. E vai Carlos Varela agora con que forza, con que ritmo, con que personalidade. Coast to coast, anotou 4-3, 4-5, anotou o gaditano, 2 arriba Xiria, lanza Pablo Fernández Carballo, falla. Podía colocar por primeira vez no marcador por diante o Sigaltec CLB Vilagarcía, non anotou, balón de Xiria, balón para Dagnes Iñez, botando
Agora en suspensión, a pique de facer pasos. Hai o rebote de Ollata Aguerre, que non anota, pero hai falta en defensa do Xiria. Falta, coido que de Miguel Gil. Sí. Que vai entrar Adrián Kovac, outro Vilagarcía. Con dúas faltas, Adrián Kovac, trampista. Pensamos que tamén é a segunda de Miguel, se non nos equivocamos. Está Lorenzo Sánchez, por exemplo, en Xiria con 3. Sí. E iso que estivo pouco tempo en pista, Moi bo traballo o de Mike, o de Miguel, vamos, o de Miguel Gil na anotación, tomando un pouco o relevo de Pablo, e o traballazo que está facendo, non nos cansaremos de decirlo, o xogador argentino, Manuel Ollata Aguerre, que sigue sumando na súa estadística. Fallou así a todo, primeiro tiro libre, 4-3, 4-5, o ex de Obras Sanitarias, xogador argentino, vai co segundo tiro libre, lanza, anota, 4-3, 4-6, volve a pista Óscar Castaño, en Sigaltec CLB Vilagarcía. Sentase Mateo Bello, o cal se lle veía un pouco cansado esa acción anterior na que perdeu o balón, costaballe recuperar posicións defensivas, pero bueno, está claro que a rotación de Luis Gavín é altísima, participarán os 12 xogadores, e o ritmo non baixa. Está na pista tamén o exterior, Patricio Cerqueira, o xogador zurdo. Aí está Óscar Castaño para Patricio Cerqueira. Recupera Les Iglesias, balón para Carlos Varela. Transición, balón polo alto para Manuel Ollata Aguerre, que non anota, pero volve visitar o tiro libre. Sí, outra acción positiva do Ollata Aguerre. Todo impresionante o traballo que fai nos xogos en balón, non? A hora de correr a pista, a hora de cargar o rebote de ataque, a hora de continuar nos bloqueos directos. Sin desmerecer ni moito menos a calidade de Carlos Varela, non? Capaz de transicionar, capaz de poñer ese balón arriba, ten moitísimo flow, non? A hora de xogar. Anotou o primeiro Ollata Aguerre. E Carlos Varela, ademais, que non me canso de dicilo, nesa remonta do Básquet Coruña, do Leima Básquet Coruña, semifinais da Copa Galicia ante o Mombuso Obradoiro, foi absolutamente chave, e xogando nunha posición na que non compite habitualmente, cada escolta. Ollata Aguerre non anotou o segundo, pero colle o propio rebote ofensivo despois de prolongar a Les Iglesias, que recibe na liña de 3. Aí está Daniel Siniex, Carlos Varela. Haberá dúas posesións cando menos. Siniex, aí o lanzamento de Ollata Aguerre, que lanza de 3, falla. Hai falta de Carlos Varela clarísima sobre Pablo Fernández Carballo. E vai ao tiro libre, digamos que regala 2 tiros libres, Carlos Varela cargando rebote, pero de xeito punible. Bueno, pues ten a oportunidade de Pablo de chegar aos 20 puntos na primeira parte, non? Que superalos incluso. Isto pasa na NBA e na Copa Galicia terceira C. Nada máis. Exactamente. Que barbaridade. Dicíame outro día un adestrador de moito nivel, dice, gústame máis Pablo que o seu irmán Martín. Pois, bueno. Que non nos escoite Martín, que espero que este na grada. Martín tamén é un xogadorazo. Non, bueno, teñen hoxe partido, claro. Claro, Martín tamén é un xogadorazo. Por Está suposto, claro que por suposto. Cando a mí me encantan, Cando ti na casa tes un referente que é o teu irmán maior, que che marca unha ética de traballo, unha calidade e tal, o segundo sempre se ve beneficiado. Este é un exemplo. Non anotou o primeiro, vai co segundo. Lanza e anota, punto 44. Nas semifinais de Copa Galicia, o Club Ourense Baloncesto, os 3 máximos anotadores foron galegos. Un base, Isaac Vázquez, un escolta, Martín Fernández Carballo, e un pivote, Martín Iglesias Fernández. 4-4-4-7, 17 segundos, 2 décimas. E hai trocos, marcha Patricio Cerqueira no Xiria, hai tempo morto en pista. Tempo morto de Carballo, tempo morto de Héctor Méndez para aproveitar estos 17 segundos. Está tamén Sigaltec con bonus, veremos que sae daqui. Pero tamén Carballo, falábamos antes da profundidade da rotación de Luis Gavín, pero en Carballo, mirando ahora mismo o marcador, vemos que hai ata 8 xogadores que anotaron no Xiria Carballo por 7 no Sigaltec, non? Ademais con rotacións e con plantillas longas, Sí. E sin notarse en ningún momento unha baixa na calidade, non? E, por exemplo, que puiden ver o partido de Sigaltec contra Chantada, tamén ese día en Sigaltec xogaron os 12 xogadores da rotación. Sempre. Luis Gavín é moi partidario de facer xogar a todo o mundo, porque é ir acorde ca súa filosofía de xogo, non? É dicir, se ti xogas ao 100% en canto a velocidade e intensidade, non podes xogar con 5, 6, 7, nin 9 xogadores, en apuras. Entón, claro, o equipo xoga a todo, o equipo, con iso se consigue tamén que o equipo este o máis implicado posible e que os entrenamientos teñen a maior calidade.
Sí, que moitas veces iso se esquece, non? O feito de por que fichan a este xogador ou por que fichan a este temporeiro noutras categorías, non? Bueno, porque tamén é importante adestrar 5x5 que a veces hai problemas. Claro. Por suposto, ¿no? Pero bueno, sempre digo o mismo, non? Que un equipo como Sigaltec feito na casa con un proxecto de canteira moi importante, ca fusión de dous clubes como son o Cortegada e o BC, que este nestas categorías competindo é moi importante, fala moi ben o traballo feito na base e do proxecto en sí, non? Aí sacando o balón Xiria, balón para Alex Iglesias, recibe Carlos Varela xa xogando en campo ofensivo, 11 segundos, aí está Ollata Guerre no poste, abrindo cara ao lanzamento, non anota, balón para Curtis Lagús, que non anota e carga o rebote ofensivo. Carlos Varela, 3 segundos, 2 segundos, tardou en sacar, recuperou Curtis Lagús, lanza contra táboa e anota sobre a bucina. Curtis Lagús, 4 puntos consecutivos do Xiria Carballo, prácticamente correlativo, se terá tiro libre adicional o ala pivote francés, 4-4-4-9, do 4-4-4-5 o 4-4-4-9 e tiro libre adicional para Curtis Lagús, Diego. A verdade que máis desafortunado non pode ser. Sí. Estes 17 segundos se plantexa Héctor Méndez. Sí. Esta xogada non lle sae. Non lle sale tan ben. É tan malo o Sigaltec, non? Porque perdeu dúas opcións de rebote, hasta 3 accións ofensivas tuvo no mesmo ataque o Xiria para anotar, logo saque de fondo, perdei a balón e 2+1. O sea, a verdade é que é imposible sacar máis rendemento a 17 segundos. Sí, porque incluso tardou en sacar, Sigaltec. Vai agora co tiro libre Curtis Lagús, non haberá tempo absolutamente para nada, porque son 2 décimas. 4-4, 5-1. Do 4-4, 4-7 o 4-4, 5-1, aí vai a Curtis Lagús, se anota 4-4-5-2, chegamos ao descanso, xogou rápido Sigaltec, a piques de anotar Pedro Sabugueiro, chegamos ao descanso, Sigaltec, CLB, Vilagarcía 4-4, Calvo, Vázquez Xiria 52, 4-4-5-2, máis 8 equipo de Carballo, valoración desta primeira metade, Diego Doval. Pois o marcador fala por si mesmo, non? 44-52, ritmo altísimo, xogadores destacados por parte dos dous equipos como Pablo Fernández, Miguel Gil e Carlos Varela, o sea, moi bo baloncesto, moi boas individualidades tamén, é un ambiente, unha atmósfera espectacular, non? Para ser unha final da terceira FEP, con todos os respetos, cada vez hai máis xente no pabellón, espéranos unha gran segunda parte seguro. O pabillón eu non o coñecía, estou absolutamente encantado, e máis, é increíble o rápido que suben no marcador as puntuacións, non as suben así de rápido no Pazo de Deportes de Lugo, O sea, que polo tanto, aquí están moi áxiles, neste tempo de descanso, pabillón Sara Gómez, Vilagarcía de Arousa, final da Copa Galicia, terceira FEB, na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, uns minutiños tamén para nós de descanso, e volvemos coa segunda metade, descanso en Vilagarcía, Sigaltec, CLB, Vilagarcía 44, Calvo, Vázquez Xiria de Carballo 52. Este primeiro circuito 3x3 da Deputación da Coruña no concello de Carballo.
a fase final deste 3x3 da Deputación da Coruña hoxe no Concello de Brión. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, algo que te pide volver a topar.
Boa tarde, boa noite novamente dende o pabillón Sara Gómez de Vilagarcía de Arousa, canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, final da Copa Galicia terceira FEB, ao descanso, Sigaltec CLB Vilagarcía 44, Calvo Vázquez Xiria de Carballo 52, saúdos novamente de que narra o partido Millán Gómez, cos comentarios de Diego Doval. Diego, medio minutiño para comenzar o terceiro cuarto, o Sigaltec que xa reaccionou a un -9, reaccionou a un -11, agora está a un -8 cando estivo igualado, totalmente empatado, que é o que ten que mellorar neste segundo tempo. Pois un pouco, digamos que o equilibrio reboteador, eu penso que aí insiste sempre nesa llave, nesa chave de partido, porque a diferencia física, a ventaxa física, diríamos, de Xiria Carballo respecto ao Sigaltec está precisamente nesa pintura, ¿no? Nesa pintura, porque a nivel 28 metros o Sigaltec compite ya calqueira. Se o partido vai aos 28 metros, o Sigaltec ten moitas máis opcións de gañar, pero se o partido vai á pintura, vai aos 5 metros cuadrados da pintura, aí vai haber moitos problemas, porque xente como físicos como de Ollata Guerre ou como de Cartis Larús, incluso Rubén Rey, que empezou moi ben, pero depois non soou moito, pois a verdade é que marca diferencias, non? Entón aí é onde hai que poñer o foco, e o Xiria Carballo ten que tratar de controlar as rachas do Sigaltec no sentido ofensivo. Falábamos antes fora de micro con Millán, no sentido de que o Sigaltec meteu moitos tiros moi difíciles, moi boa defensa, por outra parte, do Xiria Carballo, e ante eso son que de aplaudir, non? Pero tamén fala de que o Sigaltec está tendo problemas para anotar cando non é en situacións de campo aberto. E por certo, está a competir tamén agora na primeira FEB o Obradoiro, en Mahón, en Menorca, e o Club Ourense Baloncesto, do irmán de Pablo Fernández Carballo, de Martín Fernández Carballo, gaña por 6 puntos en Alacant, 3-8-4-4, reanúdase o partido final da Copa Galicia terceira FEB, balón para Curtis Lagús, Dagnel Sinier, aí está xogando o belga, atopa Curtis Lagús, que ben se perfilou, que ben recibiu, pero non anota, balón para Miguel Gil, rebote do Noyes, balón para Óscar Castaño, aí botando coa man esquerda, botando entre as pernas, ofrécese Miguel Gil, aí está o Dobradoiro, balón para aí Carlos Camaño en horizontal, para o lanzamento de Pedro Sabugueiro no catch and shoot, recibir e tirar, rebote de Curtis Lagús, en transición o Xiria, pintou o pase, vai cara adentro, non anota, balón que toca Rubén Rey, rebote ofensivo, falta baixo do Sigaltec, o Xiria, Diego, que está durante o partido forzando máis faltas e antes que o Sigaltec. Sí, está, pero por un tema físico, basicamente, non? Agora falamos dunha falta a consecuencia de outro rebote ofensivo, bueno, entón aí onde se xeneran as faltas, non? Nesas situacións. Aí está Carlos Varela, o gaditano, perfilándose, aí pintando cara dereita, cara esquerda, lanza, non anota, rebote ofensivo de Rubén Rey, máis 10, 4-4, 5-4, gaño equipo Carballés, o equipo adestrado por Héctor Méndez Vidal, o Xiria, terceira final da Copa Galicia 2008-2022, xa con Héctor Méndez, neste 2025, aí recibe Carlos Camaño, lanza de 3, falla, rebote defensivo de Carlos Varela, balón para Alex Iglesias, Dagnel Siniex, ofrécese Carlos Varela, ataca a liña de pase Pedro Sabugueiro, quedouse curta a pista, pero moi ben aí Pedro Sabugueiro en defensa, Diego, un Pedro Sabugueiro que está tomando moito protagonismo ofensivo e defensivo nesta final da Copa Galicia. Hai que darlle moito valor ao traballo que fai Pedro, non? Un xogador que traballa moitísimo no bote de balón, traballa moitísimo na primeira liña de pase, ten un moi bo porcentaxe de triples, desatascador en moitos momentos, saindo do banquillo. A verdade é que é un traballo que está facendo altísimo, sendo o xogador, digamos, máis baixo dos que hai en pista ahora mesmo, non? E lembrar, o Sigaltec CLB Vilagarcía, que ascendeu neste 2025 á terceira FEB, á cuarta categoría do baloncesto español, cuarta tempada consecutiva do Calvo Vázquez Xiria, ascendeu en 2022, xa con Héctor Méndez Vidal. Subindo balón, Dagnel Siniex, aí está defendido por Pedro Sabugueiro, Dagnel Siniex, balón para Carlos Varela, abrindo para Alex Iglesias que pinta, se para na media distancia, lanza en suspensión, falla, esgotada posesión, rebote de Óscar Castaño, rebote xirándose e aí hai problemas de Pablo Fernández Carballo, non está vendo o seu compañeiro, chegou a pintura, Óscar Castaño, que digamos que escoitou que había algún problema na outra pista, non? Sí, levou un codazo nesa acción de Alex Iglesias,
cando levantou o tiro, cando armou o tiro Alex, doulle na zona da barbilla, doese moito os dous xogadores, tanto Alex Iglesias do seu cóbado como Pablo Fernández da súa mandíbula, digamos. Veremos en que queda todo isto. Desculpouse rapidamente e deportivamente Alex Iglesias. Notase que hai que defender hasta ca mandíbula, Sí, tal cual. Tal cual, aí novamente, disculpándose, encántanos ver este tipo de xestos deportivos. Pablo Fernández Carballo, que está xogando un partido destes de gravar en vídeo, pero como tantos outros, no seu caso. Sí. Non é nada novo isto para non é noticia, non? Ti máis eu que somos xornalistas, non hai noticia aí. Non hai noticia, non. Aí está Miguel Gil, o balón para o Sigaltec. Miguel Gil finta, abre para o lanzamento de tres, non anotou Aarón Monteagudo, rebote de Carlos Varela, aí está o gaditano, o ex do filial do Obradoiro do Betis, aí está Alex Iglesias recibido, ben posicionado, e anota máis 13, Calvo Vázquez Xiria, máxima vantaxe do partido, 4-4-5-7, Diego. Sí, a verdade que ahora está dominando o tempo Silvia de Carballo. Esa anotación de Alex Iglesias está tamén asumindo moitos tiros neste arranque. O que falábamos, a dificultades anotadoras ahora mismo do Sigaltec con este quinteto, no que quizás xa un pouquiño ahora mismo de Pablo dependencia, non? Teñen que asumir máis protagonismo outros xogadores. Está o Mopeiro limpando aí a altura do banquillo do Xiria, do equipo adestado por Héctor Méndez. Neste pabillón Sara Gómez, o nome da xogadora Vila García, que se retirou hai 2 anos. Aí está Piques de recuperar, Dagner Sinies que recupera, Kevin se perfilou, Kevin marcou os pasos, anotou máis 15, o Xiria que leva Diego un parcial de 0-7 neste terceiro cuarto. Sí, agora empezou, decíamos, moi ben o Xiria, moito máis intenso a nivel defensivo, nas liñas de pase, no traballo do pick and roll, e agora está costando moitísimo anotar. O Sigaltec, moi boa canasta ahora, precisamente de Carlos Camaño, debaixo do tablero, despois a boa asistencia de Miguel Gil. Anotou Carlos Camaño, punto 46, do Sigaltec CLB Vila García. Está Carlos Varela, recibe el Dagnel Siniak, se vai cara dentro, que ben se perfilou nas últimas 2 xogadas, que ben marcou os pasos, 4-6-6-1, e que ten moitísima envergadura. Decía Cheu fora de micro antes do partido que ten unha similitude física que el ex-aleiro do Real Madrid, Charles Smith. Sí, e sobre todo ten moi bons pivotes, moi boa arrancada, moi bo xogo de pés para perfilarse, para atacar con ese primeiro bote profundo, e as 2 canastas que anotou veñen desta situación. Aí está Dagnel Sinies pintando de 3, lanza finalmente curto, rebote Rubén Rey, aí boa defensa de Pedro Sabugueiro, pero hai falta, e vimos esa xogada do Xiria tamén, Diego, o tren inferior que ten Carlos Varela para avanzar e xogar rápido en campo contrario. Notase tamén, repito, que ven de facer a pretempada e competir a moi bon nivel co Básquet Coruña. Os ritmos nas categorías son moi diferentes, non? Entón, cando ti xogas un nivel, entregas un nivel e baixas de categoría, daste conta de que con menos botes eres capaz de xerar moitísima máis ventaxa. Entón, o que está pasando co tema de Carlos, tamén co tema de Siniers, un xogador que saca moita ventaxa utilizando moi pouco o bote, non? Eso fala moi ben do seu traballo, da súa calidade e da súa lectura, non? Porque sempre toma unha decisión correcta, como falábamos antes de Siniers, ahora mismo atópase moi cómodo, son 15 puntos de diferencia a favor a prol do Xiria, e agora está nun momento complicado o Sigaltec porque está costando anotar, está costando o que falamos desde o principio, ter equilibrio debaixo do seu tabuleiro. Falamos de Carlos Varela, un xogador base, 20 anos, debutou en terceira FEP con 16 anos, nas últimas 2 tempadas 32,5% de efectividade en triplas, é dicir, prácticamente un tercio, e ademais fichou este ano polo equipo carballés, polo equipo vencellado Básquet Coruña, e ten familia paterna na Coruña, dai o apelido Varela, xogador que competiu nos filiais no seu día do Betis e tamén do Obradoiro, o Obradoiro Ames, un Xiria que mantén 3 xogadores con respecto á tempada pasada. E vai Rubén Rey cos tiros libres. Rubén Rey, o coruñés, que cumpre a 6ª tempada
no Xiria en dúas etapas diferentes, exxogador entre outros do Chantada e Don Arón, 32 anos, 1,99. Moi bo xogador. É fundamental no inicio do partido, E tamén no inicio da segunda parte. Exacto. Parece que lle gustan os inicios. Hai xogadores que son así, que son dese... De momento, sí. Sí. Aí vai Rubén Rey, 4-6-6-1. Vai co tiro libre, anota 4-6-6-2. Anotou Rubén Rey. Mantense el no equipo, Rubén Rey, tamén Alex Iglesias e tamén Santiago Martínez. Aí está Rubén Rey co segundo, 4-6, 6-3, vais 17. Queremos que haxa partido. Subindo balón, o Sigaltec, recuperación de Daniel Siniex. Nesa saída de balón, balón para Curtis Lagús, que anota máis 19, 4-6, 6-5. O Xiria. Ahí está Aaron Camaño, balón para Mateo Bello, recupera Daniel Siniex, pero balón para... Ahí está Carlos Camaño, que taponazo vindo de atrás de Daniel Siniex, que non estivo acertado na primeira metade, salvo unha xogada na que saiu dun bloqueo de todo de media distancia, e agora na segunda metade está absolutamente providencial en ataque e en defensa. Está moi cómodo, pese a non levar unha anotación moi alta, non? Vou levar solamente 6 puntos, pero está se tapando moi cómodo, tomando moi boas decisións, é moi metido no partido, que é moi importante, porque esta recuperación para da súa intensidade e da súa concentración, non? Ahora mesmo. 4-6, 6-5, 6 minutos 18 segundos, restan de terceiro cuarto. Vai sacar de liña de fondo Sigaltec, CLB, Vilagarcía. Tamén está Adrián Kovac Martínez, aí está o pívot Vilagarcián, que recibe o balón. Balón para Pedro Sabugueiro. Aí está, ofrecíase Kovac, pero non recibe. Balón para Sigaltec. Aí botando entre as pernas, vai cara adentro. Vai cara adentro, Aaron Camaño que lanza. Anota a canastra Aaron Monteagudo. Subindo o balón Carlos Varela. Abre. Aí o balón para. Iba a lanzar Nacho Luaces o lucense. Penalización do Xiria. Balón rápido nesa transición de Mateo Bello, que non anotou, pero forzou a falta. 4-8, 6-5. Pode facer un parcial Sigaltec de 4-0. Gustaríame aproveitar esta situación xenerada ahora por Mateo Bello para comentar o acertado da decisión da FIBA de eliminar que os árbitros toquen o balón no campo defensivo. É acertadísimo. O xogo gaña moitísimo en viveza, en pillería, en anotación. Esta canasta que mete Mateo Bello ahora, ou bueno, os tiros libres ahora a consecuencia da xogada anterior, foron porque Pedro Sabugueiro foi moi rápido a hora de coller o balón, sacar e darlle ventaxa esa xenerada a Mateo nesa carreira. Anotou os dous, Mateo Bello, Pedro Sabugueiro, que seguramente no Sigaltec, CLB, Vilagarcía é dos máis pillos, Diego? Por suposto. No bo senso, por suposto, no bo senso baloncestístico. Cuarta tempada xa con ese saco e rápido na CB, implantado tamén xa noutras categorías. Copa Galicia, terceira fe. Aí está Daniel Siniex, o belga, lanza de 3, falla Garabata, rebote de Curtis Lagús. Aí Curtis Lagús botando baixillo, que ten ese manexo, Curtis Lagús xa o vimos nalgúna outra xogada. E hai falta do Sigaltec, a terceira neste cuarto, por unha do Calvo Básquet Xiria. Calvo Básquet Xiria, que o nome, digamos, oficial é Escola Básquet Xiria. O equipo de Carballo, unha vila de deporte, tamén co Bergantiños hai en segunda B, segunda federación. Moito, por suposto, como Vilagarcía da Luz, Sí. A nos estamos coxeando aí no tema do fútbol. Bueno, todo se andará. Todo se andará, esperemos que sí. Unha experiencia recente tamén en segunda federación. Sí, un aniño nada máis, pero bueno, esperemos voltar pronto. Seguro que sí. Carlos Varela, aí está o gaditano, 20 anos, vai cara adentro, perfil esquerdo, anota, asumindo contacto e asumindo a defensa do Sigaltec para anotar. Canastón de Carlos Varela. Aí está xogando Aaron Monteagudo, aí o balón para Mateo Bello, que se fai espazo, botando entre as pernas, aí está... Movéndose tamén Adrián Kovac Martínez, Mateo Bello asumindo moito balón, que corte bo de Pedro Sabugueiro. Aí está Aaron Monteagudo de 3, falla, rebote de Curtis Lagús, balón dividido para Carlos Varela. Están medrando moito no partido os xogadores do Xiria, Curtis Lagús, Daniel Siniex, Carlos Varela, notas, que van como de menos a máis, digamos. Hubo ahora mismo técnico banquillo local, o banquillo do Sigaltec CLB, pensamos que
A técnica foi a Luis Gavín, técnica señalada por Cristian Avalo, e o que falábamos un pouco antes, non? Desde o primeiro minuto do terceiro cuarto, o Siria é outro equipo a nivel defensivo. Sí, sí. O sea, subiu a intensidade moitísimo, ten outro tipo de enerxía, anticípase prácticamente a todo, está moitísimo mellor en situacións de 1 contra 1 e 2 contra 2, e dominando o rebote nos dous taboleiros. Entón, iso convértese na ventaxa de 17 puntos, 2 tiros libres a favor. Bueno, a verdade é que ahora mismo o partido está nas súas mans. Volta Pablo Fernández, o Sigaltec necesita voltar a cortocircuitar o ritmo que ten agora o partido. Vai co tiro libre da técnica Dagnel Siniex, o belga, lanza e anota Dagnel Siniex. Anota Dagnel Siniex, que leva 7 puntos no seu haber, e lóxicamente posesión para o tiro libre da técnica cometida por Luis Gavín García, o primeiro adestrador do Sigaltec CLB Vilagarcía. Saca Carlos Varela para Dagnel Siniex. Aí a defensa de Raúl Santorum, Curtis Lagus, Carlos Varela. Aí está balón para Dagnel Siniex. Aí vai o poste, 2 por 1 defensivo Sigaltec, lanza Siniex, rebote de Sigaltec. Pablo Fernández Carballo, que volveu a pista despois dese problema, ese golpe con Alex Iglesias totalmente fortuito. Balón para Mateo Bello, finta, boa defensa de Siniex, bo desplazamento aí lateral de Siniex para defensa, ainda que cometeu falta Siniex, falta e entra está Sigaltec en bonus. O Xiria leva 2 faltas, 4-17 para matar o terceiro cuarto. Unha falta que fala, non, desa intensidade defensiva da que falamos tamén, porque ahora non foi capaz de xerar ventaxa nesa acción de close-out Mateo Bello, e tampouco foi na anterior capaz de xerar ventaxa Pablo Fernández contra o Illata Aguerre, que en teoría é un xogador máis lento, menos móvil, non? A verdade que o Sirian nese aspecto está moitísimo máis sólido, non? Marcha Dagnel Siniex, e volve a pista Pedro Roque do Vale Carballal, o base luso, unha das fichaxes do Xiria. Aí sacando o Sigaltec, ofrece Raúl Santorum, pero recibe Adrián Kovac Martínez. Aí está o pivote Vila García, lanza coa man esquerda, non anota. Rebote de Carlos Varela, que ten un físico tremendo para ser un base escolta. Vai, coast to coast, e falta en ataque. Estaba ya a esperar dende menos cuarto, como diría Guillermo Jiménez de Movistar. Sí, a verdade que, bueno, que foi unha falta en ataque, iba directísimo a canasta Carlos, hubo tamén a lo mellor algún contacto previo que do que se queixa o xogador gaditano, e nada, outra vez outra acción xenerada a partir de dominio de control do rebote. Quería facer un comentario respecto a Curtis Larus, que me parece un xogador, me recorda moito o xogador de Playground americano. Sí, ¿no? totalmente. Un xogador que digamos que destila ou aparenta anarquía, pero un xogador que ao final do partido suma moitísimo. Pues vaya canastra agora de Aarón Monteagudo. Xogada técnica e anotando dende a media distancia do mid-range shoot. Aí está xogando Xiria, 5-2, 6-8, máis 16 o equipo Carballés. Aí está Pedro Roque do Vale Carballal, lanza agora o seu compañeiro Illata Aguerre, recupera Pedro do Vale Roque Carballal. Lanza de 3, Ignacio Luacer falla. Rebote Sigaltec, aí está Pablo Fernández Carballo, precisa o Sigaltec, e hai falta en defensa do Xiria, e a cuarta, claro. Están os dous en bonus, a 3 minutos 21 segundos para matar o terceiro cuarto. Vai sacar Pablo Fernández Carballo. Cambios e máis cambios no equipo de Carballo, vaise Carlos. Marcha Carlos Varela, 14 puntos. entra Alex Iglesias, fala aí con Héctor Méndez Vidal, Carlos Varela, falamos antes de Playground, están parexados aí, Curtis Lagus e Adrián Kovac, xogador 3x3 tamén, Diego. Sí, xogadores feitos na calle, como sí. A mí gusta de moito 3x3, Sí, moi intenso, moi intenso. Sí. España, bronce mundial outro día, gañando a Estados Unidos na fase de grupos, gañándolle a medalla de bronce a Xapón, con das 4 xogadoras, dobre representación galega. Alicia Flores, base escolta do Ensino, e Bego de Santiago Aleira do Uniferrol, que non puido xogar a final polo bronce por lesión. España en 3x3 destacando, tamén subcampeonas olímpicas
en París 2024, a selección española femenina. E agora infracción. Falta de Curtis Larus no poste baixo. Falta de Curtis Larus do ala pivote francés. Nese duelo que estaba mantendo aí con Mateo Bello no poste baixo. A verdade que abusou un pouco do contacto Curtis, véndose moitísimo máis grande, máis forte que Mateo. E Mateo non lle quedou outra que tirar de pillería. Aí subindo o balón, Mateo Bello. Ofrece o bloqueo a Adrián Kovac, aí vai Mateo Bello polo perfil dereito ante Curtis Larus, que canastra. Tamén suspendéndose no aire, 5-4-6-8. Volve a topar sensacións positivas. Consiga el Tec CLB Vila García. Ahí está Pedro Boque do Vale Carballal. Balón para Ollata Aguerre que lanza, falla. Rebote ofensivo. Balón para Nacho Luaces, o lucense. Balón para Curtis Larus no poste. Está ben defendido. Hai corte cara dentro de Ollata Aguerre que botou e foi cara dentro. Digamos que lle falta tacto o Ollata Aguerre, pero forza moitas faltas, Sí, un xogador moi físico, moi de contacto. 21 anos, 203, xogador de Ayacucho en Argentina, ex xogador de Obras e a súa segunda experiencia en España, porque a tempada pasada xogou xa en Madrid en Liga Autonómica no Club Baloncesto Azudense. O argentino levou 5 de Ginóbili na selección, non? Que dixo, fallou o Ollata Aguerre o primeiro tiro libre, como decía Ginóbili, cando lle preguntaron hai anos un xornalista que había que botar ovos, e dixo, isto non vai de botar ovos, isto vai de xogar ben. Claro. Toda razón. Por Rebote supuesto. de Alex Iglesias, non, o colle Mateo Bello, transición pola paralela como se fose fútbol sala, extensión de Pablo Fernández Carballo non anota, pero rebote ofensivo que anota Aarón Monteagudo. 5-6, 6-8, está a 12, Sigaltec CLB Vila García. Cada vez máis ambiente en Ponte Carmoa. Cada minuto que pasa parece que hai máis xente aquí achegándose o pabellón e o partido cada vez máis bonito. Ahí está Curtis Larus, balón que anota, asistencia de Ollata Aguerre, xogo entre pivotes, Mateo Bello, lanza contra Tábua, falla, balón que recupera, que rebotea Alex Iglesias, ahí subindo balón Alex Iglesias, balón para Pedro Dovale, Curtis Larus na continuación, abre para Ollata Aguerre, pase extra para Alex Iglesias que anota contra Taboleiro, con sorte, de feito, recoñecio, digamos, con ese xesto. 5-6-7-3, Pablo Fernández Carballo cara dentro, lanza en unha bomba fantástica, non anota, rebote de Sigaltec, lanza a tripla agora, non anota Aarón Monteagudo, rebote de Ollata Aguerre que se botaba man como o pube, A verdade é que o partido está están cansos, están moi cansos. intenso, Tardaron agora en pasar a pista contraria Curtis Larus e Ollata Aguerre polo cansanzo, polo ritmo altísimo desta final. Aí está Ollata Aguerre, balón para Curtis Larus que lanza de 3, falla, rebote Mateo Bello. Aí o rebote de Mateo, balón para Pablo Fernández Carballal, defendido por Nacho Luaces. Aí está Aarón Monteagudo, novamente o balón para Raúl Santorum agora. Aí Pablo Fernández Carballo que recibe, lanza de 3, falla, rebote para Pedro Boque do Vale Carballal. O Pablo que non anotou neste terceiro cuarto, que tamén ten moito que ver neses 17 puntos de ventaxa que ten ahora mismo Silla de Carballo. 2-2 lateral agora entre Nacho Luaces e Curtis Larus que anota 5-6-7-5, igualando a súa máxima vantaxe o Xiria de Carballo. 14 segundos para rematar o terceiro cuarto, temporizando, queren que sexa a derradeira posesión deste cuarto. Aí está Aarón Monteagudo, balón que toca Nacho Luaces, posesión para o Sigaltec, 6 segundos 3 décimas, e hai trocos na pista. Boa defensa aí de Luaces, a verdade que non lle deixou sacar ventaxa. 6 segundos 3 décimas, trocos, porque xa se empeza tamén a notar o cansancio tamén no Sigaltec, porque aquí o esforzo non se negocia e os cambios son necesarios. Adrián Kovac, aí está Vila García, balón para Óscar Castaño, 2 por 1 defensivo do Xiria. Adrián Kovac que lanza, non anota. Chegamos ao remate do terceiro cuarto, final da Copa Galicia, terceira fe, igual a súa máxima vantaxe o Escola Básquet Xiria, 5-6-7-5. Sensacións, Diego? Pois está se volvendo moi complicado non só polo marcador, o marcador digamos que é o reflexo do que está pasando, pero é certo que o ritmo físico imposto por Silla Carballo non está sendo
digamos, igualado polo Sigaltec. Houve moi poucas canastas de campo aberto, digamos que o que falábamos antes, os tiros difíciles agora non chegan, non se están anotando, e o Siria está facendo un traballo de a piñón, está sendo moi sólido, moi constante no seu ritmo, moi constante nos seus esforzos cerca de canasta, entón eso será ese tipo de marcador, non? Ahora mismo non recordo cantos puntos anotou o Sigaltec neste cuarto, pero foron moi poucos, entendo. 12. 12 puntos. No 44-52 ou Claro. 56-75, en cambio Sigaltec no segundo cuarto anotou 25 O puntos. sea, o Siria, queres decir, o Siria anotou 25 puntos. No, o sea, anotou. No segundo cuarto, perfecto, Sí, sí. sí, sí. E o que decía da proxección de Siria, que está en proxección de 100. Sí, 25, 52, 75. Claro, entón ahora mismo... Además prácticamente proporcional. Sí, necesita o Sigaltec, digamos, facer uns 3 primeiros minutos moi intensos en canto a anotación, tratar de baixar a diferencia por debaixo dos 10 e volver a recuperar sensacións, porque ahora mismo a sensación non só no marcador, sino no poderío, no dominio do xogo, está totalmente decantada hacia Carballo. A terceira final do Xiria 2008 e 2022. Tres xogadores que continúan: o aleiro Santi Martínez o coruñés, que debutou en ACB co Básquet Coruña, o ala pivote Alex Iglesias e o pivote Rubén Rey, é dicir, que reforzou todo o backcourt, todo a zona exterior, o Sigaltec recén ascendido neste 2025 a terceira FEB, o Xiria cuarta tempada consecutiva na cuarta tempada consecutiva na cuarta categoría do baloncesto español. Pero o Siria que ten moita trayectoria tamén anterior, non? Na súa 40 primeira anos de etapa. historia. A súa primeira etapa tamén estuvo moitos anos na antigua Liga EVA, tamén igual co Sigaltec. Sigaltec xogou fases de ascenso, incluso a Le Plata. E a verdade é que bueno, é moi bonito para Vilagarcía recuperar esa sensación de equipo de terceira FEP e bueno, non hai máis que ver o aspecto que presenta o pabillón ahora mismo. O pabillón Sara Gómez. Aí está Óscar Castaño para Pablo Fernández Carballo. Ten tempo, espazo, lanza, non anota. Balón que consigue rebotear Óscar Castaño. Aí está o base do Sigaltec. E hai falta no 2 por 1 defensivo do Xiria. E a falta de Alex Iglesias. No, falta Sergio Lluvero, do xogador de Marín. Outro dos reforzos deste Xiria. Un pivote. E a la pivote. O xa verá un campeón por primeira vez desta Copa Galicia. Nunca gañaron nin Sigaltec nin Xiria. Balón para Pablo Fernández Carballo. Está Vilagarcián. Balón para Miguel Gil. Aí está Raúl Santorum para Óscar Castaño, que lanza en suspensión. Non anota, pero circulou ben o balón aí o Sigaltec. Diego. Sí, moi ben, moi ben. Aí está Ollata Guerre. Aí balón para Lorenzo Sánchez. Ollata Guerre pintando para a dereita, vai cara a esquerda. Lanzamento, non anotou. Faltou aí unha amiguiña de frescura. E agora Raúl Santorum, o aleiro de costa a costa, de coast to coast, de canastra a canastra. 5-8-7-5. Primeiro minuto consumido do derradeiro cuarto. Imos ver se non hai prórroga. Esos son o tipo de canastas que poden volver a meter o Sigaltec no partido. Aí Ollata Guerre remontando línea de fondo. Aro pasado non anotou o argentino. Aí está Pablo Fernández Carballo, balón para Adrián Covas, que lanza de 3, non anota, rebote que colle Ollata Guerre, o xogador da Ayacucho, unha Argentina, a tempada pasada no Azudense de Madrid. Aí está Nacho Luaces, o lucense, botando por detrás das costas, botando baixiño, vai cara dentro, dobra, cara a Sergio Lluvero, abrindo para Pedro Vale, que taponazo de Miguel Gil do Noyés. Aí, pintando pase de béisbol ex do Obradoiro, pero o balón para Óscar Castaño. 5-5 xa en campo ofensivo. Que pase picadiño para o corte, para a porta atrás de Pablo Fernández Carballo. Bos minutos do Sigaltec, Diego. 6-0, 7-5. E conexión, facía falta esa conexión entre Óscar Castaño e Pablo Fernández nunha situación que parece fácil, pero está moi traballada. Porta atrás desde a esquina, nesa transición, nesa chegada. E o Sigaltec metendo moitas manos na súa defensa e meténdose o que falábamos, tratando de baixar a diferencia. Aí a recuperación de Raúl Santorum, remontou liña de fondo, escapouse o balón, tempo morto en pista, que coido, que solicita Héctor Méndez Vidal. Sigaltec, CLB, Vilagarcía 60, Calvo Básquet Xiria 75, 7 minutos 45 segundos para rematar o cuarto e quizáis sí, quizáis non o partido. Veremos.
De momento parece ser que o que temos seguros simplemente son estes Nunca digo eso de para o final do partido porque nunca se sabe. Nunca se sabe. É un erro habitual dos narradores. Nunca se sabe. Que lle digan ao Real Madrid a semana pasada co Breogán no torneo de Estarrías, ¿no? Exacto, exacto. Pero- Unha broganada positiva. Broganada Hai broganadas positiva. negativas e broganadas positivas. Expliqueino durante as semifinais da Copa Galicia masculina. Fixolle moita gracia ao comentarista desa primeira semifinal que foi Miguel Juane, non? As broganadas, que perder cando tes todo a favor e gañar cando tes todo en contra. Bueno, entón o Breogán é máis de gañar cando ten todo en contra, porque poucas veces ten todo a favor, non? Ou si? Exacto. Haberá un novo campeón da Copa Galicia, O Chantada gañou as últimas 6 edicións, ten 7 títulos, 4 ten o Narón, 2 o Santo Domingo de Betanzos, que gañou no 2017 e no 2016, ten un o Cambados, un o Cluny, e de xeito intermedio, 4 o Narón. Hoxe, o Sigaltec CLB Vilagarcía ou a Escola Vázquez Xiria de Carballo gañarán a súa primeira Copa Galicia, terceira FEB. A ver, hai que decir tamén que o Sigaltec, anteriormente o Inelga, xogou varias finais de Copa Galicia, pero da Copa Galicia cando se xogaba a Copa Galicia en todas as categorías. Finais contra o Breogán, precisamente, un par delas. Evidentemente, o cambio de categoría con a CB, pois perdeuse, non? Unha chantada e outra no pabillón do Sar. Aí está o lanzamento de Lorenzo Sánchez, que falla rebote de Illata Guerre, que estaba ben ubicado. Aí temporizando Pedro do Vale, balón para Dagner Siniex, o Illata Guerre, Lorenzo Sánchez, que finta o lanzamento de 3, quedan 3 segundos de posesión, vai ter que lanzar Lorenzo Sánchez, non anota, rebote, pechou ben, o Sigaltec, pechou Miguel Gil, balón para Óscar Castaño, perfil dereito, aí está para Miguel Gil, que finta o lanzamento de 3, balón para Óscar Castaño, horizontal para Pablo Fernández Carballo, aí está o xogadorazo do Sigaltec, aí para dereita, para esquerda, abriéndose espazo, que canastra, fundamentos técnicos de Pablo Fernández Carballo, 6-2, 7-5. Pesa a gran defensa de Lorenzo. Sí. Bueno, de feito, hasta ergueuse a camiseta a Pablo. O Illata Guerre, Dagner Siniex, temporizando, xogando un pouco co tempo xa o Xiria. Lorenzo Sánchez, Siniex, bueno, co tempo e co cansancio, creo que tamén. Aí a falta, nese 2-1, a falta de coido que Raúl Santoro. Agora sí, que falamos do tema das faltas. Unha falta ao Sigaltec, unha ao Xiria. Estamos no cuarto, 6 minutos e medio. Está con 4 faltas Raúl Santorum, o aleiro do Sigaltec CLB Vilagarcía. Miguel Gil, Miguel Gil, é a perdón, cuarta sí. falta. Lamentábase Luis Gavín no banco desa falta porque é moi importante, non? Condiciona moitísimo. Dagner Siniex falla, rebote precisamente de Miguel Gil, balón para Óscar Castaño, que vai contra o mundo, pero retrasa cara a Pablo Fernández Carballo, ofrece o bloqueo Miguel Gil, aí está Pablo Fernández Carballo, que vai cara adentro, defendido por Lorenzo Sánchez, abre para Raúl Santorum, que lanza de 3, falla, rebote de Pedro Boque do Vale Carballal. Bueno, 4 minutos sin anotar do Xiria Carballo. Sí, 6 minutillos quedan. Ahí está Lorenzo Sánchez, esgota bote, balón para Pedro do Vale, para a esquerda, para a dereita, lanza en media distancia, é un especialista nesta faceta, 6-2, 7-7, máis 15 Xiria. Aí balón para Miguel Gil, Óscar Castaño, defendido por Siniex, aí aparece Adrián Cobas, Bou 2x2 lateral, lanza de 3, falla, rebote longo, non estaba activo aí Kovac, No. porque se non collería o rebote, ainda así recuperou, balón para Miguel Gil, aí está o Noyes, abrindo para Pablo Fernández Carballo, que lanza de 3, terá 3 tiros libres, porque cometeu a falta Sergio Lluvero. Sí, 3 tiros libres aí moi ben forzados, moi ben sacados por Pablo Fernández. Tiña razón, nesa falta de actividade de Kovac despois do triple. Sí, pero que o balón iba para o seu lado, pasea todo. Nese segundo esforzo sí que se reactivou para recuperarlo. Reactivou con ese 2 contra 1 con Miguel. Miguel forzando, arriscando a súa quinta falta, pero como decíamos antes, aquí no Sigaltec o esforzo non se negocia, a intensidade tampouco, e dai esa recuperación, non? Porque o Sigaltec para meterse no partido necesita este tipo de accións. Recuperacións en saída de balón do Xiria, tiros abertos, poder evidentemente endurecer a defensa e o rebote.
Anotou o primeiro Pablo Fernández Carballo, non anotou o segundo. 6-3, 7-7, terá o terceiro tiro libre derradeiro desta serie. Pablo Fernández Carballo. Xiro o balón, 4 botes, xiro de balón, lanza e anota. 6-4, 7-7. Anotou o Vilagarcía, que leva 26 puntos. Sí, e ningún outro xogador do seu equipo supera os 10, non? O balón para Sergio Lluvero. Aí está o coruñés Lorenzo Sánchez. Balón para Dagner Siniex. Aí vai o belga. Protexendo coa espalda. Atopa aí ao lanzamento de media distancia. Anotou Rubén Rey. Anotou o coruñés. Anotou o ex Donarol Rubén Rey. Tempo morto en pista. Máis 15 novamente. Calvo Vázquez Xiria. 6-4, 7-9. 5 minutos 7 segundos para rematar o cuarto. Sí, 5 minutos 7 segundos, 15 puntos de diferencia. Como ti dis, non se pode cantar nunca victoria, non sabemos se haberá prórroga ou non, pero está claro que vendo o marcador, polo que falábamos antes, 26 puntos Pablo Fernández, pero ningún outro xogador supera os 10, en cambio no equipo carballés pois hai 4 xogadores por encima dos 10 puntos, unha anotación moitísimo máis repartida, ainda que anotaron menos, e o que falábamos un pouco, a verdade que a sensación do Xiria que está deixándose aquí no pabillón Sara Gómez é moi boa porque sería a súa quinta victoria na pretempada, facendo as cousas moi ben, con moitos recursos a nivel ofensivo, con físico, e o Sigaltec tratando de competir ao máximo, con un orgullo e con un corazón enormes, pero certo que en baloncesto ese tema físico é fundamental, en estas categorías moito máis. O Sigaltec que no grupo A desta Copa Galicia gañou ao Rosalía, gañou ao Chantada, gañou outro día esta semana a Ourense, ao Bosco de Ourense en Ourense 6-5, 6-6, previamente máis 15 ao Chantada, o gañador das últimas 6 Copas Galicia. No grupo B o Xiria gañou ao Santo Domingo de Betanzos na casa, gañou en Lugo Estudiantes, gañou na casa máis 25 ao filial do Obradoiro, gañou esta mesma semana máis 9 en Culleredo. Final Copa Galicia, terceira federación. Pois insisto no bo aspecto que ahora presenta o pabillón, a grada esta que non se ve na pantalla, cada vez máis xente, moitísima xente, moitísimos nenos. A mí me encantou o pabillón, é a primeira visita, pero espero que sexan moitas máis. Sí, e penso que un acerto da Cegaba que fora aquí ao final. Sí. Eu xa che decía fora de micro que un pabillón perfecto para este tipo de eventos. Aí está Pablo Fernández Carballo, balón para Adrián Kovac, e aí falta Sergio Lluvero. Láiase Sergio Lluvero porque perdía o balón Kovac, non? Sí. Este pabillón Sara Gómez, xogadora retirada hai 2 anos, Vilagarcía, xogadora que gañou unha prata, Europea Sub-18 en 2004, xogou 2 Eurocups co Estrugasa, co equipo da súa vila, foi internacional Sub-21, Sub-20, Sub-19, Sub-18, exxogadora do Cortegada, do Celta e do Cadilaseu. Aí recupera Dagner Siniex. O balón para Rubén Rey, que non anota, rebote de Sergio Lluvero, rebote do pivote de Marín, que tiña lanzamento, pero errou na decisión primeiro do lanzamento, que non lanzou, e logo no pase que recuperou Óscar Castaño. Balón para Pablo Fernández Carballo, está Adrián Kovac de dereita a esquerda, o balón agora, aí está, movendo para Pablo Fernández Carballo, que lanza de 3, falla, rebote de Rubén Rey. Rebote Rubén Rey. Non hai maneira de coller un rebote de ataque, así é moitísimo máis complicado. Un pabillón que falábamos antes tamén recentemente remodelado, unha gran inversión que fixo o Concello de Vilagarcía de mellorar un problema endémico que tiña este pabillón, que era das humidades, a condensación. Agora xa non o temos, agora temos un pabellonazo para Vilagarcía, pabellonazo para o baloncesto galego, que este ano volta á categoría nacional masculina con esa terceira FED, e que tamén ten a Liga Femenina 2, onde está o Marisco Santón Cortegada, equipo representativo do baloncesto galego. Donde se xogou aquí un playoff de ascenso a Liga Femenina Challenge. A pasada primavera, aí está Pedro Goque do Vale Carballal, falla, rebota Adrián Kovac, balón para Óscar Castaño, polo centro da pista, balón por detrás das costas, balón para Miguel Gil que lanza, falla, rebote de Sergio Lluvero. Xogando co tempo tamén, o Xiria ainda hai varios minutos, e xogando tamén con cansancio, Sí, por suposto. Sí, ahora non lle interesa moito apurar posesións, está alargando, vai xogar, penso que por debaixo de 18 segundos cada posesión seguro.
Ahí está Pedro Boque do Vale Carballo, el balón para Rubén Rey que lanza desde la media distancia, fallo Coruñés, rebote de Miguel Gil, balón para Óscar Castaño, Pablo Fernández, ahí botando por detrás das costas, cambiando de dirección, retrasando para Adrián Kovac, aí está o pivote de Vila García que lanza de 3, falla, non está acertado xe Diego dende esa liña, No, a verdad que Kovac fallou varios tiros abertos, non mal seleccionados, non moito menos, pero non tuvo sorte. Ahí está Dagnel Sinieks, o belga, balón para Alex Iglesias, remontando en línea de fondo, Ourensan, balón para Oluso, Pedro do Vale, Alex Iglesias finta, lanza de 3, falla, rebote de Sigaltec, rebote de Jorge Rodríguez Buceta, do exterior do Sigaltec CLB Vila García. Sí. Que vai entrar en pista, tamén novos trocos en Sigaltec. Sí. Volve a pista, por exemplo, Dani Rey, e tamén o zurdo Patricio Cerqueira, exterior, que vai sacar de liña de fondo. Balón para Pablo Fernández Carballo, que vai ser un cargado de subir o balón. O xogadorazo de Vila García, 26 puntos. Irmán de Martín Fernández Carballo, que está xogando co Club Ourense Baloncesto na primeira xornada en Alacant. Aí está Pablo Fernández Carballo, balón para Dani Rey, agora Patricio Cerqueira, aí está xogando Jorge Rodríguez Buceta cara adentro e aí forzando a falta de Sergio Lluvero, que se laia novamente. Láiase Sergio Lluvero, porque ademais é a cuarta do pivote de Marín. Moi boa decisión de Jorge nese 1 contra 1, moi rápido, moi agresivo sobre man dereita, tratando de finalizar entre tanto corpo como había aí, tanto físico como había do Siria Carballo, non? Vai aí cos primeiro dos dous lanzamentos. Lanza e falla o primeiro Jorge Rodríguez Buceta. Apoian os seus compañeros Patricio Cerqueira, Dani Rey e Adrián Kovac Martínez. Vai co segundo Jorge Rodríguez, non anota, rebota Adrián Kovac. Aí na pintura, xirándose cara dereita. Anota contra táboa, canastra fantástica do pivote de Vila García. 6-6-7-9, 2 minutos 25, máis 13. Escola Vázquez Xiria de Carballo, na provincia da Coruña. Aí está Carlos Varela, que volveu a pista. Alex Iglesias, balón para Sergio Lluvero. Dagnel Sinieks movéndose sen balón, recibe Rubén Rey, que lanza de media distancia, falla o Coruñés. Rebote de Carlos Varela do gaditano, que visitará o tiro libre. Outra situación de rebote ofensivo. Aplaudir tamén a acción anterior de Kovac, canasta de físico, canasta de querer metela debaixo do tabuleiro e despois de rebote de ataque tamén, non? Entón, tamén hai que aplaudir esa acción, ainda que o marcador xa vai ser moi difícil, 2 minutos 9, 13 de diferencia, pero non quita ni moito menos a boa sensación do Sigaltec. Vai Carlos Varela co primeiro dos tiros libres, o gaditano, 20 anos, debutou nesta categoría, terceira FEB con 16 anos. Lanza o primeiro e non anota. O xogador que fichou este verán polo Xiria de Carballo, ten familia paterna na Coruña, xogador do Básquet Coruña nesta pretempada, ex xogador do filial do Obradoiro e previamente do filial do Betis. Lanza o segundo, anota, punto 80, 6-6-8-0. Ahí está Pablo Fernández Carballo subindo o balón, defendido por Ourensan, Alex Iglesias. Ahí está Jorge Rodríguez Buceta, Dilla, Dani Rey onde debe ubicarse. Ahí está Patricio Cerqueira, atopa a Dani Rey, que está a piques de perder, recupera efectivamente Alex Iglesias. Ourensan, balón para Dagnel Sinieks, semi alley-oop, anotou Dagnel Sinieks, 6-6-8-2, máis 16, Escola Básquet Xiria. Ahí está Adrián Kovac, na liña de 3, atopa Dani Rey, pero interponse Rubén Rey, o coruñés. Vai gañar a Copa Galicia por primeira vez o Xiria de Carballo. Balón de Carlos Varela. Aí ofrecéndose no poste medio. Aí está Rubén Rey, o coruñés, sexta tempada no equipo. Aí o corte de Sergio Lluvero, que non anota contra táboa, rebote de Adrián Kovac. Balón para Pablo Fernández Carballo, botando por detrás das costas. Balón picadiño, cara ao corte cara dentro de Dani Rey, tocou co pé Sergio Lluvero, será balón a prol do Sigaltec. Hai trocos e aplausos do público neste pabillón Sara Gómez, máis 16 o equipo de Xiria Carballo. E como dicía antes Diego, nesta bancada, neste lateral do pabillón Sara Gómez de Vilagarcía de Arousa, hai moitísimo público, digamos o lateral, que non podedes ver porque o lateral que está ubicado nesta zona de narrador e comentarista da Federación Galega de Baloncesto. Calcula público, Diego, que ti seguro que... Pois mira, pois eu diríate que hai cerca de 500 personas ahora mesmo no pabellón.
e non abusa de localismo, Diego, No. porque eu creo que son máis, Incluso máis, diríate, sí, porque Sí, son sí, sí. 800 as sillas, e non vexo 300 libres, No. Aí vai sacar Sigaltec. Balón para Jorge Rodríguez Buceta, Patricio Cerqueira. Aí, balón que interpón, que recupera Xiria. Aí está Sergio Lluvero. Vai Sergio Lluvero abrindo cara ao seu compañeiro que lanza en media distancia, non anota. Rebote de Carlos Varela. Que increíble como carga o rebote ofensivo para ser un base escolta, E por certo, que eu creo que vai ter oportunidades con Básquet Coruña, porque Básquet Coruña ten unha plantilla de 11 fichas seniors. Sí. Mañá xogan en Donosti, primeira xornada da primeira FED, mañá ás 5 da tarde no Donosti Arena. Creo que vai ter oportunidades tanto él como Santiago Martínez. Seguramente. A verdade é que é un xogador que ten moitísima calidade. Ese tipo de xogador que eu penso que xoga mellor canto máis é a categoría. Porque hai xogadores que lles pasa moito eso. Exacto. Está na pista en Xiria Roy Reguera, o dorsal 16. Para xogar estes últimos intres desta final da Copa Galicia terceira FEB. Aí está lanzando Sigaltec con lanzamento de Aarón Montagudo, rebote defensivo de Xiria, 40 segundos. Xa celebra o banquillo Xiria, o banquillo de Héctor Méndez Vidal. Vai gañar a súa primeira Copa Galicia terceira FEB. Xogou na en 2022 xa con Héctor Méndez, xogou a Final Four naquel momento en 2008. Vai ser Rubén Rey, partidazo de Rubén. Que tamén entra en Xiria Nicolás Kerpe, que vai sacar de lateral, 36 segundos, 8 décimas. Celebra Rubén Rey, o coruñés, no banquillo. O xogador que compite en Xiria en segunda etapa. Xogador que competió en varios equipos galegos como Narón e como Chantada. Vai sacar Nicolás Kerpe, 35 segundos, 4 décimas. Equipo de Héctor Méndez Vidal, recibe Sergio Lluvero. Balón para Pedro Joque do Vale Carballar, o base portugués. Ofrece o bloqueo Sergio Lluvero. Ollo pola esquerda. Aí o balón para Nicolás Kerpe, que finta, vai cara adentro, abre a Lluvero, vai 4 segundos de posesión, abrindo aínda máis para Roy Reguera, que se lle escapa o balón, recupera Sigaltec. Que balance defensivo de Pedro Joque do Vale Carballar. Qué listo, qué balance, qué concentración, a verdad. 6-6, 8-2, vai acabar a final da Copa Galicia, terceira federación, 4, 3, 2, 1, aplauso do público do pabillón Sara Gómez de Vilagarcía de Arousa. Calvo Vázquez Xiria de Carballo, campeón da Copa Galicia, terceira FEB, campeón en Vilagarcía de Arousa, 6-6, 8-2, ante un dignísimo, ante un notable Sigaltec CLB Vilagarcía, final en Vilagarcía, CLB Sigaltec Vilagarcía 6-6, Calvo Vázquez Xiria de Carballo, 8-2, primeiro título para o Xiria de Carballo, balance do partido, Diego Doval. O primeiro que hai que decir, que destacar é a calidade do partido, non? Un partido de terceira FEB de moitísimo nivel a estas alturas da pretempada, porque ainda estamos na pretempada, a unha semana de comenzar a Liga Oficial, pero moi bo nivel por parte dos dous equipos. Gustoume moitísimo a plantilla do Xiria de Carballo en canto a profundidade, en canto a recursos, en canto a físico e intensidade tamén. E o Sigaltec, pois, a súa primeira derrota despois dunha fase de grupos impoluta, gañándolle a grandes equipos da categoría consolidados como o propio Chantada. Mais 15, case nada. E que deixou unha moi boa imaxe, non? Un equipo competitivo ao máximo. É certo que o equipo ten unhas carencias a nivel físico en posicións moi determinadas, pero a intensidade, a imaxe que deixou este equipo é magnífica. De aí que os máis de preto de 600 espectadores que hai hoxe aquí aplaudirán, postos en pé moitos deles, o traballo feito polo equipo de Luis David. O Sigaltec, compre lembrar, ascendeu neste 2025 a terceira FEB, o Xiria, cuarta tempada consecutiva na cuarta categoría de baloncesto español. A primeira xornada dos dous equipos é a seguinte. O equipo do Xiria debutará o domingo 5 de outubro ás 5 da tarde visitando o Obradoiro Ames. No caso do Sigaltec, visita a Perfumerías Avenida en Salamanca o 4 de outubro, sábado ás 7 da tarde. E vemos aí a celebración por unha banda do Xiria Carballo, tamén a piña aí de Luis Gavín García e do seu corpo técnico co subcampeón Sigaltec CLB Vilagarcía. Aí vai o grito Sigaltec CLB. Calé? CLB. Ese é o grito. É un grito que fai comunión co proxecto global
Que me gusta iso, ese proxecto transversal e plural, porque seguramente nunha vila de medio tamaño, non? Como Vila García, creo que é moi importante ir da man. Exacto. Eu teño a sensación moitas veces en Lugo, especialmente en Galicia, que moitas veces hai demasiada disgregación en xeral. Creo que canto máis unidos mellor. Se lle vai ben ao meu veciño, vaime ben a min. É certo que Lugo é unha cidade máis grande, hai máis posibilidades, porque tamén a demanda de xogadores... Sí, pero bueno, non só falaba de Lugo capital, senón de provincia en xeral. Sí. A demanda de xogadores nunha cidade grande e maior implica que teña que haber máis equipos e máis rivalidade, evidentemente. E incluso máis clubes, ¿no? Pero bueno, aquí en Vila García entendemos desde hai anos que hai que ir da man, tanto en masculino como en femenino a nivel formativo, e un pouco a idea pasa por aí, con entrenadores da casa nos primeiros equipos como Luis Lavín e Manu Santos, ir dando saída aos xogadores da casa neses equipos, non? Estás demostrando que non vai en contra dos bons resultados, non? Apostar pola canteira. Os parciais foron 19-25 no primeiro cuarto, 4-4-5-2 no segundo cuarto, 5-6-7-5 remate o terceiro cuarto e no derradeiro 6-6-8-2, aí sí que baixou, a anotación do Xiria no último cuarto, 7 puntiños. É certo que tiña máis control de partido, evidentemente, alongando máis as posesións. Sí, alongando as posesións, e bueno, tamén o partido baixou intensidade, tamén incluso moito máis laxo na rotación de xogadores, non? Os xogadores participaron tamén os 12 convocados por Héctor Méndez, incluso rapaces da canteira en edade junior, e iso tamén afecta a produción anotadora, evidentemente. Aí vemos os premios, a valoración do traballo de diferentes voluntarios, traballadores da Federación Galega de Baloncesto e do dúo arbitral neste partido. Campeón da Copa Galicia masculina o Río Brogán, campeón da Copa Galicia feminina o Baxi Ferrol, campeón da Copa Galicia terceira FEB o Calvo Básquet Xiria de Carballo. Xiria e Sigaltec, equipos de terceira FEB, comezarán fora da casa a vindeira fin de semana e xa na casa xogarán posteriormente na xornada 2 o Calvo Básquet Xiria recibindo o domingo 12 de outubro a 7 da tarde o Bosco Salesianos de Ourense e no caso do Sigaltec recibindo case nada ao Coga Seguros Club Baloncesto Chantada o sábado 11 de outubro a 7 da tarde a un Chantada que foi campeón das últimas 6 edicións da Copa Galicia terceira FEB, gañou en 7 ocasións e perdeu aquí por 15 puntos na Copa Galicia. Entendo que o mellor xogador do torneo Pablo Fernández Carballo cos seus 26 puntazos. O escolta Vila García, o seu irmán xogando no Club Ourense Baloncesto, tamén escolta Martín Fernández Carballo. Aí galardonado co premio. A verdade que fixo un partido espectacular, de máis a menos, diríamos, porque foron dos 26 puntos, 20 na primeira metade. Tamén condicionado por ese golpe, non? Que recibiu involuntario de Alex Iglesias. E tamén condicionado pola magnífica defensa, pola subida de intensidade defensiva do equipo de Carballo, porque a verdade é que digamos que focalizou moito na súa produción anotadora, a súa defensa, e a Pablo costoulle moito máis, evidentemente. Aí está Pablo Fernández Carballo, subcampeón, co trofeo ao mellor xogador. A máis gustame, que reciba o premio un xogador dun equipo que non é campeón. Sí, é bo, non? Fala tamén de que pode ser posible eso, non solamente moitas veces gañan os equipos, evidentemente, pero a nivel individual a valoración ten que ser outra. Aí a ovación do pabillón Sara Gómez de Vila García de Arousa para os seus, para o CLB Vila García, Sigaltec CLB Vila García, recibindo aplauso do público e tamén dunha dúcia de afeccionados procedentes de Carballo, recibindo as súas medallas os subcampións, o Sigaltec CLB Vila García, o equipo do que directivo Diego Doval. Pois sí, este ano embarqueime despois de haber sido xogador, de ter sido adestrador tamén moitos anos, pois a verdade que dábame ese paso. E volvo a publicitar, que tes aquí o micro aberto para mañá, esa primeira edición do torneo de Cesta Rías Women, con dobre partido. Aquí. O Gallás é unha festa, porque penso que a ocasión a merece. Como decíamos, poñer en valor a importancia do baloncesto femenino en Vila García, xogando o equipo da casa, o equipo de Manu Santos, o Marisco Santón Cortegada, e o Gallá tiñamos, conforme incluso un pouco menos do ambiente de hoxe. Horarios, partidos, entradas, contanos. Horarios 5, primeiro partido Ensino de Lugo, Barcelos de Portugal,
e a 7 Mariscos Antón Cortegada, Maristas de Coruña. As entradas son gratuitas para os socios do club, do CLB Cortegada, porque é unha maneira de apoiar tamén. Incluso haberá a posibilidade de facerse socio do club mañán durante o partido. E o resto dos maiores de 18 anos pagarían 5 euros, pero os menores de 18 anos totalmente gratis, para que se xenere o mellor ambiente posible, que se vesa, que teña a sensación todo o mundo de que isto é por e para o baloncesto de aquí. O Maristas da Coruña, o equipo de Liga Feminina 2, que xogou aquí a fase de ascenso a Liga Feminina Challenge, perdendo contra o equipo de Logroño en semifinais. Xogou tamén as semifinais da Copa Galicia e 8 días contra o Ensino de Lugo. Perdeu por 24 puntos, 90-66, pero xogando moi ben, movendo moi ben o balón. Mañá, un día bonito para ver as xogadoras como as bases, Josefina Ceballos, como Levana Dimitrijevic, ou como a pivote Sofía Arcos, un equipo que move moi ben o balón, o equipo adestrado por Fernando Buendía. Teño que dicir nese sentido que con un Vilagarcía como segundo adestrador, Pablo Quintáns. Exactamente. Concretamente de Vilaxoán. É un gran amigo meu tamén, é un gran facedor do crecemento do baloncesto aquí. Aí recibindo as medallas como campións da Copa Galicia Terceira Fe, os xogadores do Calvo Básquet Xiria de Carballo da provincia da Coruña, corpo técnico capitaneado, liderado por Héctor Méndez Vidal, recibindo aí os premios, lóxicamente con diferentes autoridades encabezadas polo presidente da Federación Galega de Baloncesto, Julio Bernárdez, nesta Copa Galicia organizada lóxicamente pola Federación Galega de Baloncesto e coa colaboración do Concello de Vilagarcía de Arousa. É importante ese apoio das administracións, das institucións, para que haxa baloncesto. Agradecer tamén á Federación Galega estas competicións para poñer en valor estas categorías. Falamos dunha comunidade que ten desde ACB hasta a última das categorías. Isto enaltece a estes xogadores, a estes clubes, a estes directivos que traballan por e para o crecemento do deporte nos seus pueblos, nas súas cidades, e agradecido tamén pola oportunidade que me deron para comentar contigo este partido, Millán, porque a verdade que me pasei moi ben. A mí se me curto, Sí, porque ya podamos repetir, porque a verdade que a experiencia moi boa. Oxalá, oxalá. Nada, aquí estamos para colaborar no que faga falta. Aí a celebración do Calvo Básquet Xiria de Carballo, fotos protocolarias, recibindo o premio do presidente da Federación Galega de Baloncesto, Julio Bernárdez. Escoitas a canción de The Queen de We Are The Champions. Puidestes gozar e ver na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto esta final da Copa Galicia Terceira Fe. Hai 8 días as dúas semifinais da Copa Galicia Feminina. Uns días antes, no Coliseo da Coruña, as dúas semifinais da Copa Galicia masculina na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto. Primeiro título para o Calvo Básquet Xiria de Carballo, 6-6-8-2, gañou ao Sigaltec CLB Vilagarcía aquí no pabillón Sara Gómez de Vilagarcía de Arousa. Diego Doval, moitísimas grazas polos comentarios, un placer enorme, podes dicir o que queiras. Nada, gracias á Federación Galega, gracias a ti, Millán. Nada, moita sorte para os dous equipos na temporada que empeza a partir da semana que ven. Moitos parabéns para todo o baloncesto galego, porque neste partido amosouse de que hai calidade independentemente da categoría. Moitísimas grazas a todos por parte do narrador destas 5 retransmisións na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, Millán Gómez. Boa noite dende Vilagarcía de Arousa, pabillón Sara Gómez, o Calvo Básquet Xiria de Carballo, campeón da Copa Galicia Terceira Fe, Sigaltec CLB Vilagarcía 6-6, Calvo Básquet Xiria 82, o equipo de Carballo, campeón da Copa Galicia Terceira Fe. Moitísimas grazas, boa noite dende Vilagarcía de Arousa. Boa noite.